Hola, que tal? Moi boa tarde. Ai, que ben sai aí a gente, Dios mío. A ver, empecemos a falar, a saludarnos e tal, porque senón un monólogo é moi aburrido. Así que, a ver, quen anda por aí? Deixame arrimar así aquí un pouquiño. Como vedes, eu hoxe dinlle pistoletazo de salida a encenderse os fogóns, porque ainda non é que faga moito frío, que a verdad, frío non fai, pero parece que se fai agradable estar na casa así un día de inverno, que non hai moito máis que facer, que é facer un directo e encender o lume. Mira de que vai. Aquí estase de maravilla. Moi boa tarde. Eu, Mariluz. Hola, Mariluz. Moi boa tarde. Eu tamén estou. E tedes quentado o cafeíño? Ah, hola. Hola, María. Hola, Goretti. Hola, outra María. Ai, que cheo de Marías, che. Mirad unha cousa. E tedes quentado o cafeíño? Mirade que taza máis chula teño eu hoxe. Vou a falar dela agora. Mirade o que pon. Bueno, aí sale do revés, pero poñer pon do dereito, pon nusco, o sea. É unha taza personalizada para min, Boas tardes, Silvia, Balbina, María López, Luci, hola Damián, Mariluz. Hola, que tal? Sí, ca taza de cabasa. Ah, ca tarta de calabaza. Estás ca tarta de calabaza e máis co cafeíño. Que guai, isto é unha pena. Vamos a ter que pedirlle aos de YouTube que me podades mandar fotos. En vez de mandar solo escribir, que me podades mandar fotos, porque fotos da tarta de calabaza que tuvo moito éxito, pero solo vin 4 ou 5 fotos. Ou, bueno, que me mandaran a min, así por Facebook e por aquí e tal. Hola, Esther, Rosario, María Varela, María López. Seguimos acumulando Marías, Dios mío. Rosa, hola, soy Rosa. Hola, guapa, buenas tardes. Moi boa tarde. Eu me gustaría non, vamos a poñer os artículos onde teñen que estar. Gustaríame que me dixérades, sempre así que me falades, de onde sodes, porque me fai un montón de ilusión. O sea, ilusión, cáusame como unha... Sorpréndeme, que me sorprende moitísimo cando me fala xente, non só daqui da Bisbarra, senón cando me fala xente do resto do mundo. E non o digo como si fora unha cousa que quixera eu quedar ben. Están aí os comentarios no meu canal para ver. Fálame xente de todo o mundo, o sea, de todos os países de África, sobre todo de Sudamérica, da parte de Colombia, Ecuador, Bolivia, Perú, Costa Rica. Fálame de un montón de sitios. E a mí, de Australia me falaron outro día, de Luxemburgo, de países nórdicos, e flípame, porque, a ver, no medio de 1000 sempre hai algunha que me diga que é moi mal falar en gallego e non poñerlo subtitulado no seu idioma preferido, non? Non sei se quería que yo traduxira a castelán ou a inglés ou algo así. Pero sacando esa parte tan pequeniña, sempre hai xente polo mundo disposta a querer entender. Non que entendan, ollo, porque hai moitísima xente que mira os meus vídeos e cando me din de onde son, a min flípame, non deixa de sorprenderme. E preguntolle, joder, pero, o sea, me entiendes bien si el idioma, todo el idioma? E dime, no, pero a forma de transmitir parecelle tan amena que miran igualmente o vídeo e aínda a pesar de que haba palabras que non entenden, non lle importa, siguen mirando o vídeo e se queres entender, ao final, enténdelo, porque eu non sei nada de italiano, pero nada, niente, cero, e, sin embargo, eu sigo algunhas persoas que teñen canales en italiano e parlan totalmente italiano,
Pero, bueno, é como o gallego, se falas solo castelán, o gallego si queres enténdelo. Bueno, pois, os que sigo eu italianos, entendos perfectamente. E encántame. Home, hai palabras que non, pero sácalo do contexto. Aínda que, por exemplo, cando poñen os ingredientes ou así, basilisco e cousas... Claro, pois telo que saber. Pois, se te interesa, has de ir mirar que é o que significa. É así. Vamos a ler un pouquiño porque me estades falando un montón. A ver, Elvi, desde Gijón, Asturias. Somos hermanas, primo hermanas. Y estoy empezando con un huerto y te entiendo perfectamente. Gracias. Moitísimas gracias por querer entender, porque eu tamén sempre penso que os vídeos teñen que ser gráficos, o sea, que solo vendo o vídeo casi xa entendas o que a persona queira transmitir. E vendo a acción que estás realizando, non fai falta que eu diga que, non sei, que a ver, teño aquí un caqui. Non teño que dicir isto é un caqui e poñelo subtitulado. Todo o mundo o sabe, non? Mais ou menos que isto é un caqui. Non... Entón, pois, alégrome moitísimo da xente toda esta que me fala de outros sitios tan lexos da miña casa e que me entenden o gallego, que me queren entender. Desde Valladolid. María, por favor, María. Hola dende Valladolid. Eres gallega? Ou tes... non sei, estuvestes moito en Galicia ou así para entenderme, ou simplemente estás aquí. Me gustaría moitísimo saber. Vamos a volver a poñer o artículo donde é. Gustaríame saber se estuvestes algunha vez en Galicia, se entendestes e tal. Dende Moaña, hola Fernando, que guai, que tamén haba aquí chavales e homes de todo. Me gustaría moitísimo. Mira, guapa, a ti te entienden hasta en la China. Si queren, sí, e se non queren, pois, non. Bueno, eu aquí, non sei se vos enseñín o lume, pero porque me resulta moi agradable, moi hogareño, resultame como hogareño ter o lume encendido, pero estou asfixiando de calor. Así que vamos a recoller o meleno. Hola desde Vigo, hola Susanita. Ah, eres de Vigo. Mima, pois mira que eu pensei que a Susanita sí que fálame moitas veces e que dime con ese nombre, non? Pero pensei que eras daqui. Eu pensei que hasta que eras daqui de Purribeiro ou así de Noia ou así. Desde Valencia soy Rosa e aquí hai moito pérsimo. Sí, aquí tamén hai, O que pasa que a xente aquí non lle sabe quitar a astringencia e pensa que os seus caquis... Pérsimo non é unha marca de caqui, Pérsimo é o nombre da persona que descubreu que se podían comer os caquis verdes e que se lle podía quitar a astringencia e comelos verdes, que non había que esperar a que foran de paparrucho. É el que se lle chamar pérsimo, como o que descubreu Marte e lle quiso poñer Marte, e non a Nusca, entendes? Non me conocía, senón igual lle poñía. Steven, espera, que me contestou María. Non, Steven tanto que merquei unha casiña na Ribeira Sacra. Ai, que bonita é a Ribeira Sacra, adoro Galicia. Eu tamén. Saúdos desde a Cañiza, hola Cris, desde Ourense, sígote sempre. Moitísimas gracias, Rosa. Ourense a min encántame. E vou vos a dicir, encántame no inverno, porque no verán morres de calor, pero no inverno eu ir ás termas de Ourense cando fai moito frío, moita chuvia, e ir ás termas para mí unha delicia. Empezarei a ir agora xa, para o mes ou así xa empezo a ir. Desde Redondela decirte que la receta de chulas de calabaza me salieron moi ricas e a min encántame. Espera que José Manuel está dicindo unha cousa moi chula. Mándale un saludo a miña nai, a Raya de Covas, chamas así, a Raya de Covas, estate escoitando con 95 anos. Por favor, son a miña debilidade, como así patatas, as abuelitas estas así maiores. A ver, como me dixo que se chamaba? Non me acordo, ten un nombre así, a Raya de Covas. Ai, gustaríame que me explicases de onde saeu ese nombre, por que lle chaman a Raya de Covas, seguro que é unha historia super interesante. Señora Raya de Covas, diríjome a usted exclusivamente agora mismo que non nos escoita nin quen máis e quero lle mandar un saludo
super especial, un biquiño moi grande, algún día gustaríame conocela, estar con usted, tomar un cafeíño, porque a min gústame estar con xente maior. Bueno, gústame estar con calquera que sexa respetable. Pero ca xente maior, tamén. Un día vou á súa casa se me invita a tomar o café e vou á casa a tomar o café. Que lle parece? Un biquiño moi grande para ela. Saúdos, Chousiña, desde Petín, de Valdeorras. Encántame Valdeorras tamén. Bueno, que a min gustame todo Galicia. Encántame os teus vídeos. E a min encántame a túa terra. O queixo fresco con pimentón saiu para chupar os dedos. Pois agora tens que seguir probando. Unha vez que unha receta sale guai, tens que investigar ti. E si sin querer, como me pasa a min, sin querer che salen cousas riquísimas que nunca as viras por aí en ningún lado, coméntanolas, eu probo e podo facer incluso un vídeo ca túa idea, porque as ideas surgen de probar cousas, de cometer errores, porque ou para repetir o que xa saben facer os demais. Se cometes errores, podenche salir ben, explícaslos ao mundo inteiro, podenche salir mal, e non lle contas a ninguén. Estame chegando o WhatsApp, xa non sei como quitar eso. Tendes que aguantar co ruído. Bueno, se tendes unha preguntiña, faz algunha receta co kéfir? Claro que sí, verais. A ver, o meu canal, teño que dicir que eu levo un ano e pouco. Son unha novata neste mundo, e máis no YouTube. O meu canal ten un ano e moi pouquiño. En un ano e pouquiño non se poden facer tantos vídeos como me surgen da cabeza, máis como vos surgen a vos as ideas, non? Que teño un montón de ideas aí anotadas de vídeos que teño que facer, porque son do vosso interés. E máis do meu, claro, que tamén son cousas que a min me gustan. Podo... O sea, entendo que teño conhecimentos suficientes para polo menos enseñaros como o fago eu, que non quere dicir que as cousas que fago eu sexan extraordinarias. Só quere dicir que a min me salen ben e que me gusta enseñarvos para que vos tamén vos salen. Polo menos como a min, e despois podedelas sempre mellorar. Eso segurísimo. E as recetas do kéfir tens que mirar no meu canal, porque de kéfir creo que fixen pois 4 recetas, polo menos. Porque, mira, a tarta de calabaza botinlle kéfir, en vez de botarlle leite ou nata. Cando fixen as tortitas tamén as fixen de kéfir. Bueno, non sei se teño máis, pero, bueno, de kéfir entendo un pouquiño, algo sí que teño. Ainda teño moito máis para facer, teño que facer o queso fresco, teño que facer varias cousas. Pero, bueno, eu fago kéfir de leite, de agua e de kombucha. Bueno, pois eu teñome que facer co de agua, a ver si me mola, porque a min hasta ahora, eu estou co de leite, e estou encantada. Para min é un alimento que me gusta moitísimo, que me senta moi ben. A ver, un mensaje retenido hasta que se revise. Por favor, a ver, é lo que mal hai aquí. Teño que mandarche fotos das miñas suculentas. Pero isto mostrase. Non che dixo eu que este YouTube mostrar, Concho. É que desde logo este YouTube bloquea mensajes, non é culpa miña, porque eles pensan que hai algunha palabra que ao ser en gallego que pensan que é malsonante en castellano, xa pensan que é un insulto e só bloquean. Non é culpa miña, eu se me dá tempo revisos e mostros, porque non tesme moitas para darche envidia, que ti tes suculentas para darme envidia a min. Eso gustaríame velo, porque me cago en diola, eu suculentas ainda teño unhas poucas, non teño 4, teño unhas poucas, pero bueno, sempre me podes dar envidia de algunha que non teño e que me é mala de conseguir, ou que ao mellor tuven e que me morre sempre, entón lle collo manía, entón xa nada quero na miña casa. Pero bueno, as fotos por aquí non se poden mandar, pero mira, podes máis mandar por Messenger no Facebook, podes máis mandar por mensaje no Insta. Non teño máis tampouco, Instagram, Facebook e YouTube. Bueno, chégame dabondo, porque, a ver, mi madre onde me chegan os mensajes. Non me dá tempo, vos, se é algo moi importante, direivos que a mí non me molestades. Repetidime a pregunta, porque se non a vexo,
E ao mellor vos pensades que non vos quero contestar, non é iso, Pasa que, claro, a mí máis má lengua tamén falando, e despois non dou contestado. A ver, pois si, estou a ver se nos que explica outra vez a diferencia entre nabos, ravisas e grelos. Agora mesmo, me cago no mundo. Mira, ainda onte puxen un reel, un vídeo pequeniño, explicando solo esa pequena diferencia. Pero vamos a ver, todos son ravisas. Ti compras neviña, a neviña chámaselle a semente das ravisas. Decideme ver se vos lle chamades de unha maneira diferente. Aquí chámaselle neviña as sementes das ravisas. Vale. Todas son ravisas, todas. Son como unhas boliñas entre castaño claro, castaño oscuro, negro e beige. Bueno, veñen todas así mezcladas porque salen así. E ti plantas ravisas. Ravisa é a plantiña nova, que é unha raíz e bota unhas follas arriba. Vale. Esas ravisas, como calquera planta do mundo, bueno, calquera planta que sea planta que non sea árbol, os árboles non grelan, pero as plantas sí que grelan. Chegalle un momento que da súa actividade física que teñen que botar flor, porque se teñen que deixar reproductividade, teñen que deixar descendencia, fillos, non? Entón, cando os grelos, o sea, cando as ravisas empezan a estirar, chámaselle grelos, o sea, estiran, en vez de estar a partir da raíz que salan as follas, a partir da raíz salelle como se fose un cañoto estirado, e dese cañoto salen as follas. E aí empezaselle a chamarse grelo, e chámaselle grelo hasta que bota arriba unha flor, que despois hai moitísimas clases diferentes de ravisas. E hai ravisas que botan un capulliño de flores e hai nas que botan como un capulliño parecido a un brécol pequeno. Que iso está riquísimo, non vos digo eu como está, antes de que lle abran as flores. Se nunca o fixestes, recoméndovolo. Se tendes as ravisas grelando, en vez de grelar saco unha espija, porque hai algunhas que grelan como unha espija e botan as flores amarillas ou blancas, botan como se fora un grelo que é como un brécol pequeniño. Bueno, pois pasades pola leira e cortades ese brécol e fervédelos. Iso está, non vos digo eu como está de rico. Comes así fervido e despois podelo saltear, ou fervido con cacho de tousiño, ou co que comes normalmente unhas espinacas ou unha verdura ou algo así. Bueno, seguimos cas ravisas. Dirá moita xente, non todas son ravisas, porque eu cumprín un paquete que poñía grelos, ou grelos de Santiago, ou grelos de Lugo, ou grelos de... Siguen sendo ravisas. O que pasa que hai algunha clase de ravisas, porque hai moitísimas clases, hai algunha clase de ravisa que grela moi rápido. Ti botas a ravisa, en 6 semanas, por un mes e medio, máis ou menos, xa grelan. O sea, que de ravisa teñen moi pouca vida. Empezan a crecer, vanse facendo grandes, e cando chegan xa a este tamañiño, xa empezan a grelar. Entón, comes grelos máis de contado. Por iso lle chaman no paquete grelos, pero se son ravisas que grelan demasiado rápido. E despois hai tamén outra clase de ravisas que lle chaman nabos, ou nabo de ravisa, ou ravisa de nabo, ou, bueno, terá outros nombres. É igual unha ravisa tamén. Que pasa? Que en vez de facer unha raíz como unha zanahoria, fai unha raíz como unha remolacha. É como se fora unha remolacha de mesa, suele ser blanca, pero tamén ten así algunha tonos como rosados e rojos, e bota as follas desa especie de nabo, como se fora, bueno, chamase nabos, que non é nabicol. Nabicol é outra cousa diferente, non é unha ravisa. E o nabo de ravisa é iso, como se fora unha remolacha blanca ou morada, e bota follas. E tarda moitísimo en grelar, porque o que fai é botar follas como se fora unha col, unha verdura de col, e ti vaslle quitando esas follas, teñen o cañoto tamén como un pouquiño máis gordiño, e suele ser moi tierna, porque se alimenta de un nabo que chega a ser, os nabos poden chegar a ser así grandísimos, como unha remolacha grande. Tarda moito máis en grelar, entón terías como ravisas máis tempo. E ese nabo cómese. Mira ti, agora dirá a xente, que a min iso non me gusta, iso non se come ou tal.
pero eu falo vos sempre un pouco pola boca de miña nai, da experiencia de miña nai. Eu todo o que conta a miña nai absorbo, apunto ou gravo ou así, para que non se me olvide, non se me pode olvidar, sería un pecado. Cando a miña nai era pequeniña, e as rabisas se iban acabando, empezaban a grelar os nabos, o nabo tamén se comía. E cando había que rarealas, os nabos comíanos do tamaño como se foran de mandarinas, máis ou menos ese tamaño, e botábaselle tamén o nabo a pato do caldo. E comíano como se fora a patata, como non tiñan tampouco sempre patatas, eses nabos comíanse. E vaya se non estaban bons, sabes? Comíase. Entón, a diferencia entre nabo, rabisa e grelo é que salvando as distancias de que hai moitas clases diferentes de rabisas, como hai moitas clases diferentes de patatas ou de masáns, cantas clases de masáns diferentes hai? Pois non sei, cento e pico. Pois de rabisas tamén igual, sí. Por exemplo, aquí tamén se suele separar o que é rabisas de Santiago ou grelos de Santiago e de Lugo. Os de Lugo suelen ter un pouquiño máis de cero. Aquí chámaselle cero. Non sei se lle chamades vos de outra maneira, depois leo aí os mensajes. Pero o cero é como se fora unha astringencia que ten, como se fora parecido aos taninos que teñen algunhas frutas, que ten o viño, por exemplo, que teñen os plátanos, que ten moitas frutas que teñen esa astringencia, pois os grelos tamén o teñen, e algunhas rabisas. E as de Lugo suelen ter ese cero, que é como un amargor, que a fai especial. Se non comes repolo, que se é dulce, se non che gusta tanto dulce, por iso nos gustan tanto os que nos gustan as cousas agrias, amargas, fuertes, gustanos máis as rabisas e moito máis os grelos, porque teñen ese cero, non? Que tamén vos direi, pode que ao millor plantedes unhas rabisas que vos dixeron non, estas non teñen cero ningún. Non teñen, depende, porque ti plántalas, non? Como pasou este ano. As rabisas hai nas que plantar sempre na luna de agosto, o sea, no polvo da luna de agosto, depois de fresar unha leira, hai nas que sementar no polvo e deixalas así, non se poden regar. Teñen que darlle o caloriño da terra. É que a humedad do primeiro rocío de agosto, porque se di que en agosto é cando empeza a rociar, porque o dito de primeiro de agosto, primeiro de inverno, é porque as noites empezan a ser húmedas. Co primer rocío de agosto chegalle suficiente a esas pequenas sementiñas para empezaren a germinar. Non poden germinar con moita humedad e teñe que dar o caloriño durante o día, por iso se sementan en agosto. Pero, como este ano, en setiembre, foi como se fora un agosto, ou peor, pois quen sementou agora aínda as rabisas, pois tamén igual aínda lle vai genial. O que non pode ser é que a rabisa estea crecendo e que lle chova moito. Porque se lle chove moito, aquí chámaselle a nevar. Anevan. E que é a nevar? Pois quedan como deixan de crecer, perden a súa forza e quedan como pequeniñas e amarillas. Non medran, non se reproducen, non collen color verde, non chegan a desarrollar clorofila, non son capaces a crecer ben. E tamén poden anevar, como casi me pasa a min e máis a moita xente, que as plantamos no seu tempo, o sea, no polvo de agosto, e botou todo setiembre cantando sol. Entón, tuveron moi pouquiña humedad. As miñas, esta sequía que hubo en setiembre, colleunas así como de unha cuarta. Bueno, as miñas e máis as de moita xente. Como lle faltaba a humedad da noite, casi anevaron tamén. O sea, que tamén empezaban a virar amarillas e a quedarse estancadas no crecemento. O sea, que non van nin para arriba nin para baixo, podes fresar toda a leira outra vez e botarlle, non sei, coles, porque despois as rabisas no inverno non se poden sementar. Pero despois empezoulle a chover e subiron para arriba. E agora teño unha leiraxa de rabisas, que algunhas xa empezan a ser grelos, se vistedes o vídeo, algunhas xa empezan a botar o cañotiño de grelo, e eu se comín o cocido, mirade que coloriño teño tan bonito, que teño os papos rojos. Porque eu cando como cocido, como con touxiño, con tallada, con pés de porco e esas cousas. Vamos a ler. A ver que me contades vos por aquí.
O meu pai de Salamanca, e cando casou ca miña nai, sorprendeuse porque ali comían o nabo e lle daban aos cochos as follas, e aquí era ao revés. Claro, así que eu como todo. Claro, ti collestes e ti fixastes como un bo heredeiro, collestes o mellor de túa nai, que eran os nabos, e o mellor do teu pai, que eran as follas, e ti xuntástelo todo. Iso é o que se debe facer, comer de todo. E sempre hai que comer de todo. O Scooby ten que facerse, vale, con té, con vinagre fai outro, tal. Bueno, estásme falando dos fermentados, non? Da kombucha e esas cousas, para outra de fermentación. A ver, non dou para todo, non dou para todo, María José. As túas anevaron todas. Tamén lle chamades a nevar logo, non, Mariluz? Eu aquí chamaselle así, a nevar. Quedaren enanas e pequeniñas. Me gustas mucho. Rosa, pero a veces no puedo entenderte. Mi madre era gallega, pero ella no hablaba gallego. Ay, Rosa. Mira, Rosa, me da mucha lástima porque hay gente que quiere seguirme y que me dice como tú, que no me entiende siempre, pero es que yo tengo que expresarme en mi lengua porque es con la que mejor me desenvuelvo. Es que si hablo castellano me tengo que parar mucho porque o tengo guión o me lo aprendo de memoria, o si no tengo que buscar las palabras adecuadas para lo que quiero decir. Entonces yo creo que transmito mejor en gallego, aunque no me entiendas de todo, que en castellano. Bueno, y más, tengo un amor intenso por mi tierra, por mi habla, por mis ancestros y por mi lengua. Y mi canal será siempre en gallego, eso lo tengo clarísimo. Lo siento mucho por gente que no entiende todo, pero o meu canal vai a seguir sendo en gallego para sempre. Gracias por estar aí igualmente. Brais, vexo que entendes de todo, que guai. Brais é o da kombucha, vale, que nos está aquí. Moi ben, Brais, ti vai-me entreteñendo a xente, porque eu, claro, puñome a falar das revistas, eu tinha aquí xa solo media hora falando solo de revistas e grelos. E pois quedanme as outras dudas que me fai a xente, quedanme sin aclarar. Bueno, antes de nada, quero vos enseñar esta taza. Mirade que maravillosa. A que vos sona? Mira, a ver, é de Cerámicas Regal. Teño que mirar a chuleta porque non me acordaba ben o nombre. É unha taza exclusiva que me fixeron para min, que me fixe un amigo meu, que se chama Pupo. Mándolle aquí un saludo, un bico a Pupo, que me dixo, hai que facer unha taza. E sabedes que pon aquí? Ai que lindo, bueno, chámasela así, gústame moito este nombre, con K ademais tamén, como a miña Nusca, porque a taza é exclusiva para min, fixeron a adrede para min. Dios mío, vos sabedes o que é parar unha fábrica de cerámica para que me fagan unha taza para min? Isto é un orgullazo, non me pode romper nunca, pero ai que lindo. Mirade, eu ainda teño a taza chea de café, vedela, non? Vale. Cando acabe a taza do café, vou dicir ai que lindo, porque o que non pode ser é facer un directo de tantas horas, que se me aburre o personal aquí ao outro lado. Vivo en Cantabria, pero a túa cadela só non entendo... A túa cadela só non entendo gallego. Joder, é como se di? Bueno, que entende moitos idiomas. A ver se me aclarades o tema, que non me ven a palabra agora ao mente. Gústasnos moito como és ti, é como en gallego. Home, claro, é ben fermosa a túa lingua. Claro que o é preciosa. Brais está en Islandia. En Islandia? Mi madre, que isto flipame. En Islandia, así, imaginadevos que lonxe é. Segue a Nusca, está en directo. Bueno, eso sí, merece un chapón. Está en directo el, que me dis? A ver, como aclárame este tema? O sea que, a ver, Brais ten un canal ou algo así, está emitindo en directo desde Islandia, seguíndome a min co meu directo. A min escapaseme da comprensión, vai-me a facer o cerebro patachof, porque non entendo como se pode facer, non entendo. Dios mío, é que, bueno, este é o meu terceiro directo. Tengo que aprender moitísimas cousas ainda, pero bueno, iremos aprendendo pouquinho a pouco. A ver.
Brais, botas en falta a terriña. Home, claro que se bota, creo che ben. Levo 9 anos fora. Mira, unha vez fun de viaxe a Portugal, van a facer unhas transaccións e tal, e botín, non sei se foran 7, 8 días ou 9 van a tal, polo interior de Portugal. Chegou un momento que tiña morriña da miña terra en 9 días, e nunca sentín o que era a morriña hasta que salín da terra, e o último día de estar en Portugal, achegámonos a costa, non sei onde era siquera, a costa de Portugal, era para baixo ou para o sur. E cando cheguín ali, á costa, e baixamos do autobús e resendín o mar, e dixo eu, mi madre, botaba de menos isto. O sea, porque eu vivo na beira do mar, non, pero vivo rodeada de costa, Dios mío, mirade ribeira, outra cousa non ten, pero playas debe de ter 45, creo, 48, unha cousa así. Eu vivo rodeada de mar, a nada, a 2 kilómetros todo alrededor, casi dou a volta toda. E botaba de menos o cheiro do mar sin darme conta. E ese día que estuve en Portugal, supen o que era a morriña. Así que entendo a Brais perfectamente. Brais, non se pode tampouco empetar tantos cartos, sabes? De vez en cando hai que vir, que antes de deixar vir, ainda que sea o billete caro, mas eso, políglot. O que entende moitos idiomas, ves? Pois, moitísimas gracias, María Esther, grasísimas. Patricia ten razón, Brais. Brais, te seguimos. Pois teño que seguir eu tamén a Brais, logo. Depois xa me diredes como tal. En Nadal vou para a casa. Estásme escoitando. Pero estás facendo un directo, Brais, que non me quedou moi claro. Eu entendín, Brais ten un canal tamén de YouTube, está facendo un directo e ao mesmo tempo está vendo o directo de nos que falan. Eu entendín a súa, o sea, entendín a miña maneira de entender que é moi nula. Eu son un zero patatero nestes mundos, pero agiño para iso. Pois sí, tamén, é unha esquina que me gusta moito. Aquí dices darlle unha lanza de sol. A que se lle di eso, Cris? Claro, porque se non leo os mensajes que de atrás non entendín. É moi bonito eso, unha lanza al sol, pero a que se lle di eso dunha lanza al sol? O nabo sustituto da pataca, sí, Margaret, porque cando non había patacas, ou as poucas que había, vendíanse, sabes? Porque en terra de labranza estouche falando de hai, 70, 80 anos. Hai 40 ou 50 todo o mundo tiña patacas, Dios mío. Ademais, plantábase patacas para dar aos animales, porque non existía o mildio. Nin mildio, nin oidio, nin había... Casi non había pestes, as patatas non había que sulfatalas. E a viña sulfatábase cunhas pedras de azufre, de cobre. Era unhas pedras de cobre así bonitísimas, a min parecíanme joyas. Pero eran unhas pedras de cobre así azules que as botabas a ferver nunha dabas unha... Pero agora hai que botar sulfato cada 15 días. Antes non había tantas pestes. Entón, se todo o mundo tiña patacas e botaban patacas para lle coser para o pucho, para a vaca, para os porcos e para todo. Porque se daban tan ben, só había que botalas e listo, xa te olvidabas. Hasta a hora de ir a apañalas non tiñas que ir á leira a nada. Non había que sulfatar. Pero claro, hai 70 ou 80 anos, non todo o mundo usaba as leiras para ter patatas e eito. E os nabos, aproveitábanse moi ben todos os recursos, non só os nabos, quero dicir. Antes, se a unha persona lle dixías vaime limpar ali a tuxeira, que cho agradezo, íbache encantado de la alma, porque unha piña que caía era ouro, porque valía para ir a vender. Un día de vento, a noite que facía vento, levantábanse da cama moi cedo para ir ao monte aos picaños, e máis aos jarabullos todos que caían, porque iso era outro ouro máis. Ter picaños na casa era unha maravilla, e os jarabullos que rompían co vento valían tamén ouro, porque tamén valían para vender, facíanse fachuquiños, e valían para vender a xente que non tiña nin monte, nin tal, non tiña con que encender o lume. Entón, antes os recursos naturales aproveitábanse todos. Antes sí que sabían de reciclar. Cando había que devolver o casco na tienda e esas cousas, antes sí que reciclaban. Entón, non é que o nabo fose o sustituto da pataca, pero
non se podía desaproveitar unha cousa que era un alimento. Entón, todo valía para comer. Tudo que non fora venenoso valía para comer. Que yo dixan aos chinos, hoxe en día, Dios mío, comen de todo. Sempre temos morriña, pasen os anos que pasen. Creucho ben, eu non sei se viviría fora da miña terra. Bueno, é alonxada do mar e do monte, e sería como un paxariño nunha saula. Pouco a pouco iba a ir muchándome de inanición. Foupa chamaslle, Damián, entendo o que eu lle chamo os picaños, o arume, o estrume, o que as follas dos pinos, é o que lle chamas ti foupa para encender o lume. Si, aquí tamén valían así. Aquí co frío non prende nin o eucalipto, é terreno volcánico. En serio? Porque hai moita neva, ao mellor, non? É que ainda encima, claro, mi má vivir en un sitio así, onde non se poden plantar cousas. Dime, Damián, que sí que lle chaman así, como era? Se non me acordo. Foupa. Mira ti que nombre, pois sí que non co escoitara, ves? Mi má, que temos un idioma tan maravilloso que eu, cada vez que falo cunha persona, descubro unha palabra nova, que é imposible acordarse de todas, para designar algo. Iso non pasa en moitos idiomas, que eu sepa, en castelán xa nada, nin de coña. Pero, non sei, para definir taza, pois en gallego temos moitísimas. E o outro día, mirade, unha amiga miña que teño en Facebook, non a conozo aínda personalmente, pero espero que algún día sí, porque admiro moitísimo, gústame moito o contenido que pon, que se chama Aixa, pon sempre así, bueno, como fechas conmemorativas, de nacementos ou mortes de escritores ou memoria histórica, bueno, si vos molan estas cousas, recoméndovola porque mola moito o seu contenido. E puxo maneiras de chamarlle a chuvia en Galicia, e non estaban recollidas todas porque funas repasar. Faltaban algunhas das que lle chamamos aquí, non que lle chame eu, senón na miña zona que se lle chama desa maneira, e non estaban nesa lista. Eu penso que eran como 200 formas diferentes de chamarlle a chuvia. Bueno, entendede que é desde que melura moi pouquiño hasta que deluvia a cachón. Entonces, todos os procesos de chuvia que van avanzando pouquiño a pouco, pois máis de 200 nombres tiña aquela lista. E ainda de poñer no meu Facebook, si vos interesa, porque jardina a lista toda e ainda voula de poñer. É flipante como é a nosa terriña, o noso idioma, verdad? Joi, estou abafando de calor, Dios mío. Me pali, está o rojo vivo, está a pasar castañas, Dios mío. Estou asándome de calor, non volvo a encender o lume hasta homes que dan. Perdón polos maiúsculos. Aquí non hai nada que perdonar. Aquí non sendo cousas malsonantes, insultos e menosprecios, aquí non se perdona, todo está perdonado. Como a xente que di, perdóname gallego, que non lo hablo moi ben. Fálalo genial. O gallego mal falado é o que non se intenta nin falar. Ese é o mal falado, os outros están todos genial. Todos. E logo, tamén eu escribo con J, xa sei que no dicionario, o sea, no abecedario gallego non existe o fonema J. Bueno, como fonemes é GH, eu iso sou sei, pero a mí dá-me gana de escribilo con J tamén, escribo, non pasa nada. O gallego mal escrito é o que non se escribe, nin o que non se fala, nin o que se intenta non escoitar. Ola, guapa, pensei que non chegaba. Que estás vendo? Acabas de chegar, Mon, moi benvida, porque Mon fálame. Non quería meter a pata desde Nova York, creo. A ver, ponos aquí ao día, que estamos aquí en familia e ninguén nos vai a escoitar. Vouche a facer un resumo. Esta taza maravillosa, mirade que chula, é dunha casa de cerámicas de onde é, de Cariño, creo. Moi conocida, que se chama Regal. Mirade que bonita é. Pintada a man, feita exclusivamente para min, co meu nombre, exclusivamente para min.
O sea, parou a fábrica e dixo, vou facer unha taza panusca que me encargou o meu amigo, que se fai chamar Aiquirindo, pero chamase Pupo. Bueno, tampouco se chama Pupo, pero chamase Pupo, pero gusta o nome este, a mí tamén me gusta moito. Aiquirindo. E dixi eu, cando acabe o café con leite da miña taza, ímonos indo. Tímonos que ir indo, para non botar aquí hasta a noite. Que eu non teño nada máis que facer, se vos non tendes nada que facer, eu, por min, encantada. Non sabes escribilo, dá igual, ti che purreo como podas que eu vou non entender perfectamente. Entendo outras cousas máis mal escritas, o noso acento é o único, claro. Bueno, o noso acento, temos moitísimos acentos, que iso tamén é unha cousa que me gusta do noso idioma. A ver, cando se formalizou e se normalizou, se puxo unha normativa para cando foi do idioma gallego, non sei ben en que ano foi, pero foi no 80 e algo. A min colleume cursando octavo de EGB. Non, octavo non, coño. Non, colleume cursando sexto, creo. Porque eu son bella, ainda que parece que non é, todo o mundo me di, ai, non parece, non, pero os anos tiños encima. Cando hubo que formalizar o gallego, os que se xuntaron, a xente que se xuntou para formalizar e poñer unha normativa, tuveron que coller unha palabra de cada, non iban a coller as 200 palabras para definir chuvia e poñer as 200 no dicionario. Entón, colleuse unha, pero as outras 199 siguen sendo igual de válidas. E máis, téndelas que seguir usando todas as palabras, co seseo e cajeada. Bueno, a ver, é a miña maneira de pensar, porque se seguimos usando as palabras como as usaban, como as aprendemos de nosos pais, de nosos abuelos, de nosos bisabuelos, tatarabuelos, de toda a xente que ven detrás, é unha maneira de seguir aguantando das nosas tradicións. Canto máis aguantemos das nosas tradicións, máis poderemos seguir chamándonos pobo gallego, non? Porque, senón, absórbenos. Porque, o sea, sigue sendo igual de válido dicir gato. Dis ti, bueno, pero hai no que poñer con GH. Xa, según a normativa, sí, pero pero non existe no dicionario a palabra jota. Eu só sei, pero eu non quero deixar de que se use a maneira de falar, sabes? De ningún sitio, que me gustan todas as palabras, porque as que xa están normativizadas, que están escritas no dicionario, esas xa non se van a esquecer, xa quedan aí para sempre, xa están escritas. As que penden dun fío son as que nos quedan a nós na boca, que nas diximos, sabes? Entón, esas son as que hai que manter vivas. Vamos a dar un grolo ao café, pois non vai me ir enfriando. Yo ya lo acabé, pero me encanta oírte. Vai cantar outro café, que te esperamos. Conchi, facemos un Kit Kat e esperamos por ti. Mi papá era de Coruña y lo hablaba como tú, y mi madre de Orense y ya hablaban distintos. Ai, como che creo, Conchi, porque mira, aquí máis en todos os sitios, eu digo xo que pasa aquí distínguese perfectamente, bueno, entre nós, ao mellor ven unha persona de fora e falan todos igual, pero aquí distínguese perfectamente unha persona que é de 2 km aquí cara ao norte, de unha persona que é de 2 km e pico cara ao sur. O sea, os de Ajiño de Ves falan diferente a min, e os daqui de Corrubedo tamén, e notase, sabes? Non sei, son como dejes, ese deje na lengua que teñen, que se vai pegando pouco a pouco de generación en generación, e vai quedando en ese núcleo. Home, pouco a pouco vaise perdendo, porque non hai maneira de frenalo, non? Porque é o avance, é o vivir con outra xente. Antes a xente non salía do seu núcleo, nin viñan forasteiros para fora, de fora, quero dicir, pero agora, entón, só estares con outra persona, sempre se che vai pegando outro tipo de deje na fala. Pero, bueno, aínda así, cunha diferencia de 2 kilómetros, aquí distingues perfectamente se eres de Ajiño sin ter que dixilo. Ou se eres de Ribeiro, sí. Entón, imagínate que se teus pais, un era da Coruña e outra era de Ourense, mi madre si non se nota. O sea, os de Ourense xa falan diferente, porque ademais
o mapa de Galicia dividido en 3 bloques, oriental, occidental e o central. Ourense cadra no centro, xa non teñen nin o seseo explosivo, nin teñen a geada, teñen, por exemplo, en vez de dicir o zapato, din o zapato. Así cambian moitas cousas, vai así non cambia. Bueno, pois os de Palmeira outra cousa, os de Palmeira son independientes, eses son os da República Independiente. Palmeira, vamos a dar a independencia, vamos a poñer unha fronteira ali, e cando queiramos ir a Palmeira vamos a ter que pagar unha cuota. Totalmente, ajiño sin lei. Home, e máis, ajiño para todas as persoas que esteades aquí agora comigo, con nós, todos xuntos na miña cociña, non sepades o que é. Ajiño é un pueblo de Ribeira, que pertenece a Ribeira. É un pueblo, home, chiquitín, como as aldeas que son daqui, son todas máis ou menos do mesmo tamaño. Pero en Ajiño hai como unha división. Hai ajiños do puerto da entrada e hai os de Ajiño de Bes. E os de Ajiño de Bes son os da lá máis do fondo contra o Puerto Fenicio. E xa teñen outra maneira de falar, de pensar e todo. Non é o mesmo ser de Ajiño que é ser de Ajiño de Bes. É máis, hai xente que xos recalca, non, son de Ajiño de Bes. E non é nada que son a 2 escasos kilómetros da entrada, pero, bueno, cada quen. Eu sempre nas casas de meu pai falei normativo. E agora a miña moza da Arousa falo jastrapo e síntome máis gallego. Moi ben, mira, falastes normativo porque non sei os anos que tes, pero seguro que tes 30, ou dai pa baixo. Ou, bueno, todo máis 35. As persoas que, como a min, nos meteron o gallego cando xa estábamos cursando e que xa tiñamos, non sei, 10, 11 aniños ou así, eu ríame, o sea, cando me dixeron por mirade, cando eu empecín a ir á escola, ao EGB, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto, todo eso, tiñamos 4 asignaturas, 4 na máis, eran lenguaje, chamadas así ademais, lenguaje, matemáticas, naturales e sociales, punto e pelota, eran 4 asignaturas. Depois tamén tiñamos gimnasia, que era salir ao recreo. Gimnasia era salir ao recreo, libre, a xogar ao que quixeras. E despois, co tempo, en sétimo de EGB, Dios mío, onde van os anos, meteronme francés, pero resulta que non lo daba un profesor que non tiña nin idea de francés, e aquelo era un francés-inglés, era como un hispan-inglés ou algo así, facíamos o que podíamos. E xa en sétimo e octavo foi cando me meteron o gallego como idioma, como outra asignatura. E eu recordo o cachondeo, as risas de todos os compañeiros e compañeiras miñas, e eu tamén. Que nos van a enseñar a nós de gallego logo? Nós non sabemos falar o gallego. Nós, total, xa sabemos falar gallego. Como vai haber unha asignatura que se chame gallego? Temos que estudiar máis. Agora temos que facer un examen aprendendo gallego. Eu non entendía, a mí non me collía na cabeza. Entón, cando tuve o meu primer libro de gallego en gallego, non entendía. Eu non entendía aquel gallego. E máis, por primeira vez na miña vida, pois iría xa con 11 anos ou 12, empecín a saber quen era Manuel de María, quen era Rosalía de Castro, quen era Castelao. Eu hasta aquela non tiña nin idea. E bueno, a Rosalía venderonmo como unha chorona, unha angustiada, que só contaba penurias. En fin, eran uns libros de texto de gallego que deixaban moito que desear. Bueno, todos, porque os outros tamén eran politiqueo, puro e duro. Pero non sei a que ven isto, mi má, foi má pinza totalmente. Do chaval este que me comentaba, Brais ten 40! Ño, pois sorprendésteme. Falaba só o normativo, porque claro, con 40 anos xa collestes o gallego na escuela. Os que temos máis de 50 non o collemos. E entón, o normativo, para min era como casi aprender outro idioma, porque, mira, a primeira vez que oín que sartén era tixola, que din, é que tixeiras era
tesoiras, digo, eu vou ter que aprender outro idioma, Dios meu, vou suspender. Prove de min. Pero bueno, xa cando os meus fillos empezaron a ir á escola, foi cando empecín a aprender un pouco mellor e a normativizar o gallego estándar na miña casa, que foi tamén cando empezaron a vir os telediarios en gallego, a televisión de Galicia e esas cousas. Entonces foi cando me empezou a sonar un pouco máis cotián, non? Porque antes eran como palabras, que coño acaba de dicir hoxe, que non sei que está dicindo, porque era como moi raro, falaban raro, pero, bueno, pois agora xa non é tan raro, e agora xa entendo que era, pois, tiveron que escoller unhas palabras para poñer no dicionario e punto, e había que falar esas. Na miña escola non había gallego. Rosa, porque igual tes algúns anos máis que a min. Cantos anos tes? Confiesa! Confiésanos aquí, Rosa! Ola, Santa Uxía, que tal? Home, tes da lá tamén do outro lado do mundo, Dios mío. Telo café aí na mansiña? Sacábamos mellores notas en castellano que en galego. A ver, por que as sacábamos mellores? Porque era todo en castellano. Eu tanto sociales, como naturales, como matemáticas, era todo en castellano. Nin quen falaba gallego. A ver, falabas gallego na escuela. E os centros compañeros, porque éramos todos da aldea. Pero os libros eran en castellano. Cando facías un dictado, era en castellano. Cando facías un examen, era en castellano. E cando tiñas que facer unha redacción ou o que fose, todo era en castellano. Eu tuve que aprender a escribir en gallego, non sabía escribir en gallego. E moitas cousas que teño escritas de cando era unha rapaziña e escribía cousas así, non sei, poemas que me gustaban ou cousas así, e algún poema que teño escrito tamén eu, escribíos todos en castellano. Pero era porque foi como aprendín a vivir co castellano, que se vai a facer. De feito, todas as comunidades de España, todas que, bueno, seinas como eran daquela, que agora xa non as sei. Cando as aprendín, eu era País Vasco. Eran as vascongadas, non era el País Vasco. Imaginádevos como as aprendín. As miñas eran Galicia, Asturias, León, Vascongadas, Navarra, Aragón, Cataluña, Murcia, Valencia, Andalucía, Extremadura, Baleares e Canarias. Así eran, E agora teño as que dicir, as que son hoxe en día, faltábame Castilla la Vieja e Castilla la Nueva e Castilla la Vieja. Pero se as teño que dicir en gallego, xa non me acordan, non son capaz. É máis seguro que sigo metendo vascongadas. E os ríos tamén, daquela mandábanos aprender os ríos, e os afluentes, esas cousas einas, porque antes na escola aprendías todo como cantando. Bueno, eu tiña a suerte de que tiña algún profesor que facíanos aprender todo como cantando. Entón, sei nos ríos en orden, menos mal que os ríos non cambiaron de nombre, e nin de comunidade, siguen estando no seu sitio. Entón, seimos así: Miño, Duero, Tajo, Guadiana, Guadalquivir, Segura, Júcar, Turia, Ebro, Llobregat e Ter. Pero como quen canta unha cantinela, ou os afluentes, sabes? Eso. Castilla la Nueva e Castilla la Vieja. Antes eran Castilla la Nueva e Castilla la Vieja. Habías que dicir las vascongadas, Dios mío. Seguro es café. Sí, claro. A ver, si non me cae. Sí, claro. É un cafeño con leite. Clariño. Porque a estas horas, senón depois de noite, acórdome de vos. Eu teño 35 e recordo aprender os ríos cantando. Joder, pois que non todo o mundo, porque agora poñen os ríos e mira, si eres capaz de dicilos ben, e se non, pois nada, suspendoche para a próxima. Agora, o profesorado... A ver, hai de todo, pero agora o profesorado, a maioría, non se molesta en que os rapaces sepan as cousas. Apróbanos cunha redacción que lle fai a final de curso e cun traballo e xa está. Porque ao mellor teñen outra normativa, non é culpa deles tampouco. Frío sí que está, frío non, está templadiño, porque vos direi que esta casa aguanta moitísimo calor, porque levamos casi unha hora aquí. Quentino a 5 menos 10. Estaba bastante quente, non era capaz de tomalo, pero ainda sigue estando choquiño, e mira, co calor que teño aquí, que mira as brasas. Estuvera unha duxa de xurelos e ainda os asaba aí, E churrasco tamén ainda o gaso, É moito calor aquí, entonces... Bueno, pois eso. O que íbamos? Sabedes que vos quería enseñar? Que teño aquí. Isto que eu enseñín onte, surgiron moitísimas dudas
de moita xente, de diferentes cousas que me preguntaron, non? Entón, se queredes, podemos deixar xa a cháchara esta sin ton nin son, que teño eu aquí comigo mesma, podedes empezar a facerme preguntas, así, se queredes, se surge algunha... Pouco lume, Nelson. Ti sabes o calor que fai aquí? Bueno, este meu fogón é moi guai, porque ten moitos anos, está algo oxidado o probe, teño que dar unha man de pintura, lixalo e pintalo. Pero, o dibujo de arriba pintiño eu, ves? Ese dibujo pintiño eu tamén. E isto tamén eu. Isto de aquí tamén o pintiño. Pero este fogón, os anos que ten, poslle unha piña e un par de hachas e prendes de lume e tira, que é unha maravilla, e quenta rapidísimo. A cousiña quenta nun instante. E pois aguanta moitísimo calor. É un ferro bo, supoño, agora non fan tan bos. E aguanta moitísimo calor. Vai, se non facía chuletón. Ti trae un chuletón de vaca vella, é que teña morto polo menos unha semana, que a min que pinchen os ancres non me gustan nada. Eu teño máis de 50. María Esther, claro, eu tamén teño máis de 50. Pero non estudiamos gallego hasta tin que curso, porque eu non me acordo se foi en sexto, en sétimo ou en octavo que me meteron o gallego. De feito, vou vos a comentar unha cousa que non sei se a comentín algunha vez. Tachán, en exclusiva. Eu cando salín da escuela de octavo de AGB, tuve que ir para traballar. O día seguinte xa prácticamente xa fun para traballar. E xa non deixín de traballar, pois, hasta Antonte, me parece. Entonces non puden estudiar máis, non tuve unha oportunidade, a vida non pude ir a traballar, non? Entonces, cando quedín embarazada do primeiro rapaz, dixen eu, bueno, agora ou nunca, porque a min quedara má espiña de non sacarme os estudios superiores, jodíame moito. Entón, dixo eu, pois é unha espiña, pois vou non intentar agora, se non fago agora, que ademais tuve que estar de baixa, e tuve que deixar de traballar, non vou fazer nunca. Eu empecín a estudiar. E cando cheguín, claro, tuve que empezar a facer a ESO. Tuve que ir facer a ESO antes, porque eu só cursin hasta octavo de GB. Entón, tuve que facer toda a ESO. E o día que empecín, tuve as miñas dudas de ser capaz a sacalo. Unhas dudas importantes, porque... dime de conta de que non me acordaba nin a tabla de multiplicar. Eu empecín as clases toda cunha ilusión tremenda, cas miñas libretas novas, con todos os apuntes e todo o rollo, e cando cheguín ali, dixo, mi madre, cando mirín para atrás, claro, cos meus anos, eso telo que sacar por adultos, non? E chamase EPA, en vez de ESO, chamase EPA, Educación para Adultos. E claro, eu na primeira fila, porque eu o que quería era ir a aprender, e quería o sacar de verdade, non para ter o título, que total eu non quería para nada, que a miña vida laboral, gracias a Dios, levoume por un camiño que non me fixeron falta títulos nin universitarios, nin nada, e xa fei ben. Pero era como un orgullo meu, unha espiña que me quedaba aí por facer. E cando me din para atrás, detrás de min, na escuela, só había rapazada. Todos tiñan 18, recién cumpridos 19, e o máis vello tiña 20. E pois estaba eu máis dúas máis, como a min, máis ou menos. Pero claro, toda esa rapazada que non sacou a ESO polo que fose, pero por moi pouco que superan, doblaban, bueno, cagaban por nós, polas tres vellas que estábamos en diante, porque, polo menos, a tabla de multiplicar tiña na reciente. Falábanlle de calquera fórmula de matemáticas e dixían, ai, sí, eu quedaba. Eu iso non estudei na miña vida. Entón, eu partín dunha base tan baixa e tan ignorante que tuve que facer uns sacrificios que non vos imaginades vos que pa que. Tuve que empezar a cantar a tabla de multiplicar para min e aprendela de memoria. Non por nada, porque ao mellor deixaban andar ca calculadora e iso, non? Pero a hora de facer un exercicio, un examen, por simple que fose, non? Todos os meus compañeros e compañeiras de atrás
nun problema planteado, non tiñan que pensar canto era 7 por 5. Eso só sabían de memoria, eso xa lle salía de natural, así como quen di, é de día ou de noite, é de día, non? Pois ele salía así de natural. Eu tiña que empezar desde o 1. 7 por 1 é 7, 7 por 2, 14, 7 por 3, 7 por 1 é 7, 7 por 2, 14, 7 por 3, hasta chegar ao 7 por 6. E iso xa me levaba 5 minutos. E cando os meus compañeros já tiñan o examen acabado, eu iba ainda na primeira pregunta. Entón, tuve que partir dunhas bases moi cero patatero. E matemáticas, pero en todas as asignaturas, Pero, bueno, eu saquín. Despois de eso, fun facer o bachiller, e saquín primeiro... A ver, levoume anos, porque tuve unha temporada que tuve que deixar. Cando nasceu o neno, tuve que deixar de ir á escola. Deixei un curso, como faltábame algunhas asignaturas do último trimestre, ou algo, non me acordo, depois tuve que examinar por libre, depois tuve que presentarme aos exámenes, e despois, anos despois, fun facer o bachiller, porque me quedaba aínda aí tamén. Anos despois, o Antante, Eu saquei o bachiller o Antante, fai nada, acabame de chegar o título aínda agora, non vai a ser pensar, pero quedábame tamén esa espiña. Entón, claro, laxos de tempo, desde que saquín a EPA, a que lle chamades a ESO, hasta que empecín a estudiar o bachiller, Dios mío, só volveron a pasar, pois non sei, 15 anos máis ou así, ou máis, non sei, non me acordo, tiña que mirar, pero volver a empezar o bachiller, volveu a pasar casi o mesmo, porque, claro, os de atrás, o máis novo, 18 anos ou 19, non sei os que teñen, pero a máis vella detrás de min tiña 20, e eu, claro, tuve que empezar moi atrás. Pero querer é poder, eu non sei para que vos metín este rollo. De verdad que non sei onde saquín este rollo, pois para que queres estudiar, tú ya sabes moitísimo. Eu non sei nada. Mira, Conchi, ti nunca oíste isto de canto máis sei, doume de conta de que non sei nada? Bueno, pois ese é eu. E cada vez convénsome moitísimo máis, por 2 motivos. Mirad, non sei como explicalo. Eu antes, bueno, a min a biología xa sempre me gustou moitísimo, para min era unha pasión, era apasionante todo o que tuvera que ver con biología, sempre. O sea, xa sempre me gustou, xa sempre tiña libros sin querer ir á escola, nin nada, para estudiar, para mirar, para curiosear, antes de que houbera o San Google, que agora podes mirar calquera cousa, vídeos informativos, que iso é, Dios mío, unha maravilla. Pero, pois eu teño os meus libros de ciencias porque me apasionaba xa, gustaba moito. É a miña carreira frustrada. Si tivese tempo e cartos, iría estudiar biología hoxe. Mañán empezaría xa no seguinte curso. Se me dera a nota, que agora hai que ter nota de todo. Bueno, pois voume ao de que canto máis sei, doume de conta que non sei nada. É por 2 motivos. Un é porque eu antes, por exemplo, contentábame con que isto se chamaba tamarillo. E con iso xa me daba por satisfeita, xa pensaba, Dios, que tanto sei que isto é un tamarillo. Pero, co tempo, dime de conta de que a parte de tamarillo tamén se chamaba tomate do aire ou tomate americano ou tomate do vento. Entón, xa dixo eu, eu pensaba que sabía moito chamándolle tamarillo e resulta que ten 4 nomes máis. Pero pasou o tempo e aprendín que esta planta que ten 4 ou 5 nombres tamén é boísima en carotenos, é boísima en vitamina A, as do grupo B, vitamina C e vitamina K. E dime con canto nos dentes porque pensín que se sabía moitísimo máis. Pero depois, co tempo, dime de conta de que iso que sabía non era nada, era unha merda, porque para entender todo o que é iso, hai que saber por que está formado iso. E que son as vitaminas, que son as proteínas, que son os minerales, para que os necesitamos, que fan no noso corpo, como sintetizan as nosas propias proteínas. O sea, cando sabes algo así, e abres, sempre, ao final acabas con unha enciclopedia así, só era un tamarillo. Non sei se me expliquín. E a segunda cousa que penso eu, que canto máis sabes, daste conta que non sabes unha merda, que non sabes nada, a segunda cousa é porque eu penso é máis, bueno, está demostrado, que todo o que sabes, a ciencia certa, hoxe,
dentro dos anos non vale para nada. Non sirve de nada. Todo o que pensas que era irrevocable, dentro duns anos vanse a dar conta que non era así, porque non era así. Non sei, pois antes pensaban que a Terra era plana, hasta que se demostrou que non, que era redonda. Antes pensábamos que os planetas eran Mercurio, Venus, la Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Neptuno e Plutón. E agora resulta que non, que Plutón non é un planeta, haino que quitar. Antes pensábamos e sabíamos a ciencia certa que o Sol era o centro do universo e os planetas giraban todos así arredor do Sol, e resulta que non, que se move todo como así e os planetas móvense como en elíptica. E con eso, todo, calquera cousa de medicina que hai 30 anos ou 20 anos se sabía a ciencia certa que era así, hoxe en día está desmentido, que non era así, erramos, non? Cometemos errores, pensamos que ese estudio era así, e vamos a ver que un estudio que fixeron tal demostrou que o que se sabía non era tan así, que era tan asá. Entón, por iso digo eu que por moito que sepas, nunca sabes nada. Por moito que se aprenda, sempre pouquiño, nunca chega a nada, porque todo é mentira. Mirade, antes as plantas, o sea, vamos aos grelos e ás ravisas, non? Antes, hasta agora valeu, hasta este ano, valeu sempre. Había que plantar as ravisas no mes de agosto, nas leiras fresadas do mes de agosto, porque había que plantalas en polvo, seco, para que as semillas, as sementes, non abrisen de contado, non germinasen, porque tiñan que germinar pouco a pouco con calor, teñen que germinar con calor e moi pouquiña humedad. E iso só se conseguía no mes de agosto, porque era o mes no que empezaba a entrar o primeiro de inverno, dixíase sempre, non? Primeiro de agosto, primeiro de inverno, porque as noites non xiaban, pero xa empezaban a ser noites húmedas. E esa pouquiña humedad chegáballe para que as ravisas empezasen a germinar. Pero, cando chegaba o día, había un sol esplendoroso e seguían estando no polvo seco, que é onde teñen que nacer as ravisas. Bueno, pois resulta que este mes de setiembre, o sea, os que plantamos en agosto, tuvemos unha suerte bárbara que empezara a chover a semana pasada, porque senón anevábanos todas as ravisas. Entón, o que pensamos que hasta ahora de toda a vida se dixo que as ravisas se sabía que plantar en agosto, este ano xa non é tan así. Xa non sabemos tanto como sabíamos todos os anos para atrás. Vale, creo que me estou liando un pouco. A ver, mira, Nosquiña, tú eres unha mujer moi inteligente, muchísimo, e encima eres buena gente. Bueno, iso depende a quen lle preguntes, porque todo o mundo somos boa xente para alguén e moi mala xente para outra xente, quero dicir. Eu non me levo ben con todo o mundo. Sería moi hipócrita iso. O sea, que unha persona me diga que se leva ben, eu levo-me ben con todo o mundo, ou non sales ao mundo, ou non hai cousas que fan outras persoas que as que non podes estar de acordo, porque se non eres unha queda ben, e non tes ideas propias. Eu teño as miñas ideas, a miña filosofía de vida, eu penso que é a correcta, que é como debería de ser, non? Amar, respetar, vivir e deixar vivir. Pero non todo vale. Dentro desas 4 palabras non todo vale. Porque, claro, hai moita xente que está así un pouco guillada que pensa que o que fai está ben. Mata a outra xente. E pensa que está ben. Que o fai polo ben do mundo. Eu que sei. Cada un ten unha maneira de pensar. Mi hijo é biólogo. Eu quixera. Esa é a miña carreira frustrada. Moi boas. Saludos desde Chile. Salúdasme desde Chile! Toni, espera, non me faledes máis. Espera, Toni, salúdasme desde Chile en gallego. En serio? A mí dame máis explicacións. Eres gallego, estás emigrado lá en Chile, ou estásme falando en gallego? Quería estar antes, pero estaba traballando, xa cheguei tarde. Non chegastes tarde, chegaste a tempo, que eu ainda teño a taza do café vai por aquí. Cando a miña taza do café chegue abaixo, Toni, vou a dicir o que me pon a miña taza personalizada e pon Aiquirindo.
Cando chego o café abaixo e temos que ir indo. Non chegastes tarde. Son de Ferrol. Que estás emigrado traballando en Chile ou así? Contanos máis, home. Tal que estamos en familia, nin quen che ve, nin quen che escoita, nin quen di nada, nin quen. Los biólogos no saben lo que contas de os nabos. Sí, eso claro, e nuestros ancestros si sabían todo. Sí, sí, estou totalmente de acordo, Elvi. Pero é que, mira, ningunha persona deste mundo, nin do mundo que poda vir, vai a ter o tempo suficiente para aprender todo. Non dá tempo, porque, polo que expliquei hai un pouco, a miña maneira de pensar, cantas máis cousas sabes, menos, o sea, máis te das conta de que do pouquiño que sabes da vida. Canto máis conoces, máis te das conta que sabes pouco. Non che dá tempo a unha persona, é inviable, non lle dá tempo a aprender todo o que hai nesta vida. Aparte que non ten cabida, é imposible. Por moi inteligente que fose, que gardase toda a información, rum, así de repente, tería que botar unha semana en cada casa do mundo para aprender todo o que se sabe nesa casa. Que sei, é imposible. Que os biólogos non saben isto dos grelos. Se o estudian, pois ao mellor sí. É que ao mellor non hai información nos libros do que eu expliquín das ravisas e dos grelos e dos nabos. Pois posiblemente tamén sexa verdad. Hei de facer un vídeo solo para explicar isto, para explicarlo ben. Cando me empecen a grelar un pouquiño as ravisas, heivos de facer un vídeo de todo isto. E máis como se poden congelar. A min xa sabedes que non me gusta moito congelar cousas, as cousas da horta, porque prefiero comer o que teño de temporada. E como teño a suerte de vivir en un sitio no que todos os días do ano teño cousas na horta para traer para a casa para comer, pois non teño a necesidade de gardar moito, non? Sempre teño. Entón, a ver, vamos a ler aquí algunha preguntiña. Toni, dinos, desde Chile, no campo da xustiza, pero xa para o ano volvo a Terriña, definitivo. Moi ben. Pois alégrome, Toni, se é o teu deseo, alégrome moito. Ahora los biólogos están trabajando en Telepizza. Xa, pero tampouco non é culpa deles. É que esta sociedade, a ver, algún día ten que pegar o frenazo padre e romper todo por todos os lados e volver a empezar outra vez como empezábamos antes. Volver a traballar as hortas, volver ás aldeas, e así. Se non o paramos, vai ser un problema. Non é culpa deles, Eu xa sei que os biólogos traballan en Telepisa. E aba traballo. Aba telepisas para traballar. Pero, bueno. E logo os chícharos cando os plantamos, e os tirabecs. Vamos a ver, aí estamos. Preguntas boas, Raquel, moi boas. Raquel, non sei se che saludín. Moi boa tarde. Cando entra noviembre, bueno, agora xa podemos tamén, que depende da zona na que vivamos, porque sempre depende do clima que faga na vosa terra. Eu que sei. Mais ou menos que non faga heladas e que xa empezase a chover, podemos empezar xa a plantar todo tipo de leguminosas de inverno. Estos son tirabeques, chícharos e fabóns, eso sobre todo. E os fabóns eu esperaría máis a finales ou a primeiros de noviembre, máis ou menos en noviembre. E así poden botar na terra diciembre, xaneiro, febreiro. En febreiro, ao mellor, ou en marzo, xa temos colleitas, xa podemos arrancalos para poder utilizar a terra para plantar as cousas de verán. O sea, se tardades moito en plantar os chícharos, os tirabeques e os fabóns, a non ser que teñades unha horta grandísima, pero se o plantades onde plantades as cousas de verán, podedes empezar xa a plantalos agora, ou primeiros de noviembre, máis ou menos, non? Pode ser que a luna de forza, o sea, que a luna medrando, non lle vai a influir, incluso ainda lle vai a axudar a crecer máis rápido, e así, 3 ou 4 meses despois, xa tendes colleita, e só os podedes arrancar para empezar a plantar, pois xa sabedes, preparar a terra para plantar as solanáceas, pimentos, tomates, berenjenas, lechugas, repolos e todas as cousas que plantedes nas vosas hortas para ter comidiña po verán. Mais preguntas. Como los ajos. O mellor Coral estálle respondendo a Raquel. Como los ajos non tanto, porque os allos teñen que ser plantados con frío e con chuvia.
que cada semente necesita as súas cousas. E o allo necesita humedad continua. O allo non vale plantalo, por exemplo, ti dices, eu plantei os allos en agosto, non valeu de nada. Ou tes un riego constante, porque os allos pasa o seguinte, en canto collen un pouquiño de humedad, estean na terra non estean, porque vos podedes facer a prueba, poñedes unha cabeza de allos en un vaso que non cole para baixo, e poñedes agua abaixo, e uns días vai a botar unhas raíces así. Van a intentar chegar, coller a agua, non? E despois van a empezar a botar os gomos para arriba para facer plantas de allos, para facer cabezas de allos. Pero ti plantas un allo na terra antes de tempo, o sea, cando aínda vai haber días de sol, non sequía, porque a terra se aguanta a humedad, pero de sequía, eses allos que se empezaron a botar raíces, que as botan rapidísimo, ao mellor en 4 ou 5 días se teñen raíces, e se empezan a botar o gomiño para arriba. Como eses allos sufran, xa non te digo máis, pero 5 días seguidos de sol deste de setiembre ou de outubro, que queima, que é un sol que pasa dos 20 ou 30 grados, con unha humedade relativa altísima, e tal, iso que vai a facer é que as raíces mermen, o sea, que se ruchan, quedan como secas, e o gomo de arriba seca, rucha, e iso nunca vai arriba. Pode ao mellor despois empezar a gomar, pero vai facer unha cabeza de allos así. Te vai a facer uns dentes de allo que non és capaz nin astonalos, só tes que comer enteiros, con piel e todo, non és capaz de quitarlo. Entonces, cada cousa ten que ser plantada no seu tempo. E se as leguminosas, o sea, chícharo, fabón, tirabeque, non? O que me preguntabades, podedes a plantar agora, porque iso, ainda que sufre un pouquiño de sequía, non pasa nada. Pero o allo non. O allo ten que ser plantado en noviembre, diciembre ou incluso en xaneiro. Pero, ollo, tendelo que plantar en un sitio que non vos vai a facer falta para depois plantar tomates ou pimentos ou berenjenas. As solanáceas, as que se chaman solanáceas, as plantas que son para plantar no verán, o sea, na primavera para teres fruta no verán. Porque os allos botan moitos meses na terra. Vamos a botar, pois, polo menos 7 ou 8 meses na terra, antes de que estean para coller. Entón, se os plantades en enero, no sitio onde ibades a plantar os tomates, tendes que escoller ou arrancades uns allos inmaduros, ou ese ano plantades os tomates na leira do veciño, porque todo non se pode, ou plantades no vosso tempo. Entón, os allos, depende de se non vos fai falta o sitio, mellor é que estean sempre en humedad, e para asegurarnos eso, hai nos que plantar en noviembre. Noviembre, diciembre, todo máis, xaneiro, para que cando empece a vir o sol da primavera, xa teñan uns gomos interesantes, de máis de medio metro de alto, que xa sean plantas importantes, que xa non dependan do dente de allo, que xa teñan raíz propia. Non sei se me expliquei. Ben, eu que fizer outro vídeo sobre iso. Dios mío, que lista máis larga vou ter de vídeo. De vídeos para facer. Máis preguntas, veña. E por que non tes invernadero? Balbina, pregúntame por que non teño invernadero. Nin o teño, nin o quero, aínda que mo regalasen. Por que? Unha, que eu a miña forma de traballar, a miña forma de entender o amor da terra, as plantas e o amor de cultivar, é antiplásticos total. Antiplásticos cero. O único que lle poño malla antierva é cando fago un bancal de suculentas. Sabedes estes arreglos que teño eu tan chulos de suculentas? É o único que lle poño, pero vou a dicir, non polas ervas, que a mí non me preocupa arrancar ervas. Nunca na vida me preocupou, o sea, ao contrario, gústame, relájame, é como unha, non sei como se explica, pero é como unha cousa zen, con Z, zen, para min, é moi relajante arrancar ervas. Si non, porque eu teño moitas suculentas na horta plantadas, entón, este tipo de arreglos que fago con tanto mimo e tanto cariño, que os fago como, sabes, con alturas, aquí poño estas suculentas que son máis blancas, depois poño estas que son como tirando a azul, e fago cousas así bonitas, eu fago como se fora un cuadro, fago arte con suculentas. Despois, resulta que me ven, eu teño na horta, teño toupas, topos, ratos grandes, ratas grandes, ratos de campo, eses que son pequeniños que teñen as orelliñas redondas, e teño tamén musarañas. Musaraña é como se fora
é unha especie como de rato que ten unha cola cortiña así, pero non é toupeira, non ten as patas como unha toupeira para escavar, e ten o foxiño como así moi largo, e ten os dentes xusto pousados así aquí no foxiño de arriba, non sei como lle chamades vos, eu chamolle musarañas. E todo ese tipo de roedores, aínda que non vayan para comer suculentas, que non as comen, non suelen comer suculentas, nin plantas, suelen comer máis ben os bichos que hai na terra, por eso escavan. Pero ven unha desas e pásame por debaixo e levántame todo. E iso é o que me dá moita pena, porque unha vez que teño plantadas as cousiñas con tanto mimo e con tanto, porque ás veces planto suculentas que son aínda pequeniñas e todo, ven un rato de só unha toupeira, levántame todo, e para arreglar ese estropicio, teño que quitar outra vez todo e dá moito traballo. Entón, en ese caso, solo para as suculentas eu uso a malla antierva, sabes? Poñolle un drenaje bo por abaixo, con pedras ou con gravilla ou co que sea, e enriba poño a malla antierva, e enriba da malla antierva poño a terra para evitar que os ratos cheguen á malla e non teñan como subir para me estropear o meu cuadro, a miña obra de arte de suculentas. Pero no resto da horta non teño plásticos, non me gustan. Unha porque é antinatural, o sea, plásticos non... Eu non entendo esa maneira de cultivar, non con plásticos nin con mallas, non a entendo, non a quero. Outra que os plásticos, co sol, acábanse tascando, aquí díxelle tascar, cando un plástico deixa de ter a flexibilidade que tiña ao principio, e se lle tocas, escacha en 1000 cachos. Escacha. Xa tes microplásticos por todos os lados. Entonces, ese é outro dos motivos. E o máis importante é que ronco de chea, tamén o teño que dicir. Eu vivo nun sitio donde o clima me permite ter cousas todo o ano. A ver, iso non quita que veña un día unha tormenta destas grandes con un vento tremendo e me rompa 1000 plantas, me estropee a colleita toda que tiña de non sei do que fose, porque ven unha ráfaga de vento e túmbame, non sei, os perros, os repolos, ou párteme todo e quedo sin nada, que tamén pode ser que tamén xa me pasou, pero vivimos á intemperie. Entón, frústrame, pero tampouco me cabrea, porque é algo que tes que esperar, non? É como un mariñeiro ou unha persona que vai ao mar e espera que todos os días este o mar chan. Non pode ser, ten que vivir pensando que tamén van a vir temporales e que pode facer estropicios. Pois eu tamén. E o invernadero é que non me vai a aportar nada que non teña xa. Nada. Cero. Patatero. É que aínda que me dixeran regaloche un invernadero e voucho poñer ali e que tal, non o quero. Non sei, non lle vexo nin logro nin lucro e máis molestaríame á vista. Quero dicir, unha carpa de plástico na miña horta. Non sei, non me gusta. Non me gusta, non entendo, nin a vexo... A ver, a non ser que te dediques a vender, sabes, que teñas unha explotación na túa horta, que te dediques a vender lechugas, que necesites ter lechugas en perfectas condicións todo o ano ou tal, un invernadero para unha casa, non sei, por iso non o teño. Algún consello para que os bichos non me coman todo plantado? Pasen repolos, todos comidos. Mira, o meu consello é que non se boten insecticidas ningúns, porque o consello rápido sería dicirche, vaite á túa tienda agrícola, dille que che vendan un insecticida de amplio espectro. Entón, ti mételo na sulfatadora, e matas todo. Ao momento. E dali a 10 días volvenos a ter, porque as mariposas van a vir, van a poñer ovos, mariposas non, perdón, as polillas. Vamos a separar mariposa de polilla. As polillas van a ser que son... Vístelas 1000 veces. O día que a veces estea grabando, é bola de gravar. É unha mariposiña así medianeira, tampouco non é pequeniña, suele ser entre beis amarilla ou blanquiña, que sempre anda revoloteando onde están as verduras. Ese é culpable, porque vai e ponche
20 ovos aquí, nesta verduriña por abaixo, outros 20 ali, 20 ou 30 no outro lado, e encheche os repolos de pequenos gusaniños. Ela sabe onde os vai a poñer. Ela sabe que os ten que poñer na verdura porque os seus fillos, cando nasan, con unha fame que flipas, van a empezar a comer a verdura. E iso é o que te está comendo a verdura. Entón, primeiro, podes evitar as polillas sin usar insecticidas, xa che digo. O consello máis rápido sería dicirche, botelle insecticida. Eu non boto insecticida bueno, a nada non. Eu teño fogo aquí na casa, cando teño unha invasión de moscas, ao mellor fagolle un flis, pero na miña horta, as cousas que vou comer, non lle boto. As polillas, ese tipo de polillas, suelen ser animales que as atraen cromáticas, chámense cromáticas, monocromáticas, o sea, que hai un color que as atrae, que se sinten como atraídas por ese color. Ese color suele ser o amarillo fosforito ou o verde fosforito, ese clariño. E temos unha solución moi fácil con estas botellas de produtos de limpieza. Suele ser de lejía, pero, bueno, hai produtos de limpieza que se venden en botellas amarillas ou verde fosforito, non? Como se sinten atraídas por ese color, ti podes recortar un cachiño e poñelo na verdura. Non vale poñelo se o repolo está aquí e ti poñer esa trampa aquí, cromática, non vale de nada, porque por onde voa a mariposa? A mariposa vai a voar por aquí. Se pos aquí a planta, a mariposa non vai ir aí abaixo, entón, poslle a trampa aquí colgada, en riba do repolo, e a mariposa, cando veña revoloteando, vais a sentir atraída por eso, antes que polo repolo, e vais a pousar. Entón, para que quede pegada, podeslle botar, pois, mel, aceite, pero tamén escorre. Entón, cada día tens que ter así como un cacharriño ali, con un pinceliño, e vaslle así un pouquiño máis ou así. O que pasa é que esta trampa non é selectiva. Vai a pegar, vas a ver que van a pegar 1000 polillas. Se as viste revolotear por aí pola verdura, vas a coller 1000 polillas, pero tamén algúns bichiños máis. Pero, bueno, tampouco non é o grandísimo dos males, é moitísimo peor botarme insecticida, sabes? Son como daños colaterales os outros bichos. Esa é a primeira fase. E a segunda fase é cando xa tes os bichos na verdura. Cando tes os bichos na verdura, se non queres usar insecticidas, que eu non o fago, o mellor é ir, ves? Eu agora poño as caciñas de cerca porque para ler de cerca se me fan falta as caciñas, e quítollas unha a unha, ben as esmago, ou ben collo un cacharriño, botas todas e depois botollas ás galiñas, que lle gustan que flipas. Proteína de primeira calidad. Ademais, están jugosos, porque están por dentro, se os espachurras fan todo é verdura, porque espachurras verdura, todo é verde. Tes esas dúas opcións. Teste que fijar moito, porque eses bichiños, dadeos conta, os ovos son máis pequeniños que a neviña de col. O sea, que as sementes das rabices, moito máis pequenos incluso, suelenos poñernos en vez das follas, sabes? O repolo está aquí, bueno, pois nesta folla, pola parte de abaixo, suele haber son uns puntiños, así suelen ser verde clariño ou blanquiño ou así ou amarillo, moi pequeniños. Se un día andando na verdura vedes eso, xa lle facedes así co dedo, só os esmajades todos, porque xa evitades que vayan a nacer. Segundo, cando empezan a salir deses oviños, son diminutos os gusanos, pero digo vos que diminutos, vedes o tamaño desta punta deste bolígrafo? Bueno, pois non sei se chegará a 1,5 milímetros. Pois dese tamaño, pero super delgadiños. Como os vas a ver? Como os encontras? Pois é moi fácil, porque eu xa, por deformación miña, eu chego á horta, o primeiro que fago, a non ser que non teña tempo, pero o primeiro que fago é ir mirar os meus, teño aquí 6 repolos, así 6 brécoles e 6 coliflores, agora plantadas, e o primeiro que fago é ir a miralos. Fago unha visual. Se ves un merda, que se lle ve moi fácil, porque é como a súa caca é pequeniña, boliñas como verde clariño, verde oscuro, todo mezclado así, como se foran de plastilina. Se ves eso, aí sai un bicho. Eu xa non me vou hasta que non vexo o bicho. É que non lle quite a verdura. Non me vou, porque se non lle quito vai a seguir comendo e vai a seguir medrando. E cando te deas conta, en 4 días tes un gusano de 3 centímetros que che come o repolo enteiro.
Entón vou e pego o repaso, collo as folliñas pequeniñas, no ollo é onde suelen estar, porque así como nasen buscan a parte máis terna da planta. Entón, xa se escudriñan no ollo, non? No pequeniño. Ti colles as folliñas, mírala polo revés, e aí está. Pero, sin duda, tras, collelo. Xa non o tes nin que coller, eu fago así, na folla, xa. E esa é a mellor maneira, a maneira máis ecológica, direivos que é rápida, porque unha vez que te acostumbras, vas á horta e pegas o repaso. E ti sabes, pero esta folla está moi comida, entón xa vas directamente. Só ves, porque os outros furados, o repolo medrou, e sabes que os outros furados non teñen, non se acaban de comer. Entón é moi fácil quitarlos. Bueno, fácil entre comillas, está, pero bueno. Esther, a los tomates no les puede llover por encima, me decía mi padre, les puede dar hongos. ¿Es cierto? Bueno, depende, tampouco non é tan verdad. Os hongos son animales, son uns seres vivos que necesitan dunha característica moi especial da unión da humedad e o calor. O sea, hasta pasar dos 23-25 grados e con unha humedad que sobrepase os 30-40 grados, non se di grados como é, de humedad relativa ambiental, cando hai a unión desas dúas cousas é cando os hongos empezan a proliferar. Entón, que pasa? Si ti regas os tomates e os regastes polas follas, pero de noite, dalle tempo a escorrer, dalle tempo a secar, cando chegue o sol do mediodía co seu calor para que o hongo prolifere en esa humedad, xa desapareceu esa humedad, xa non está. Agora, ti vas regar, por exemplo, a mañán, que eu pola mañán non me gusta nada regar por ese motivo. E pensas que regas nas abaixo, non? Sin regar as follas. A ver, é xa de sentido común, se está pegando o sol a 30 grados de temperatura e lle botas agua por riba, eso fai lupa e xa o queima directamente, pero iso pasa nos a nós tamén. Se ti vas ca piel húmeda e te pos ao mediodía que che está dando o sol, tamén te queimas, non? Fai como as gotas de agua diminutas, fan como pequenas lupas e triplican a exposición ao calor, fai queimadura. Entón, eso eu penso que xa non se lle ocurre a ninguén. Pero ti si vas ca mangueira regar ao mediodía e pensas que estás regando pola parte de abaixo, a mangueira sempre ten como gotiñas de agua en suspensión que solta. E esa humedad tamén pode quedar nas follas. Entón, se é pola mañán, a humedad de regares e o caloriño que lle está chegando xa para o mediodía pode axudar a que os hongos proliferen. O sea, os hongos xa están aí, non teñades dúda de que en todas as hortas hai hongos. O sea, hai hongos en todos os sitios, hai hongos en riba da superficie, de todo hai hongos. Outra cousa é que sean capaces a multiplicarse para chegar a facerlle daño á planta, á fruta ou o que sexa. É verdad que os hongos necesitan humedad e calor, a unión desas dúas cousas é nun nivel axeitado para eles. Entón, si é verdad, pero non é tanto. O sea, ti pola noite podes regalos como che dé a gana. Si chove, por exemplo, no mediodía e despois abre o sol, e hai de repente 30 grados e está mollado, ti non lle tes que facer. Xa non regastes, escapou da túa man, non? Poden salir hongos? Sí, pois sí, claro que sí. Un día ao mellor non pasa nada, pero se ves que pasa así 2 ou 3 días, xa tes que ir a botarlle o que lle sueles botar ti para frenar os hongos, porque están aí, pero o que sueles botarlle para frenar. Eu uso leite con bicarbonato. Entón, un día que chove, que quenta o sol, xa teño pendente, pois teño que ir á horta, ainda que sea a noite un pouquiño, co meu cacharro de leite, co bicarbonato potásico, e botarlle un pouco. Se podo, pois teño que facelo, porque senón xa sei que os hongos van a medrar en donde estean aí na humedad e tal. Bueno, despois xoga tamén un papel moi importante que as plantas estean ben separadas para que estean ben aireadas, para que o aire seque rápido esas follas e os hongos non cheguen a proliferar, que non lle dé tempo, digamos, non? Sí que van a proliferar, pero non é o mismo que queimen unha folla que a ventilación que a seque de contado e para aí nesa folla, ti mañán quitas esa folla e xa está. Que haba moita humedad e que teñes os tomates así apuntados e que aquí en toda esta
ca humedad que hai e o caloriño que se forma, todo eso se pudre. Pudre non. Os hongos proliferan de tal forma que se fan con toda esa planta. Entón, eso tamén xoga un papel moi importante. A aireación entre plantas. Hai nas que separar e hai nas que podar hasta que teñan elas a aireación. Sí. A ver, que tal, que falamos máis por aquí? Non sei de onde saiu, pero, a ver, non sei onde saiu, pero mellor que se vaya por onde veu. Que pasou? Ai, que me perdí. Aquí non nos importa lo que viste nadie, vete a dormir. Anda, María Esther. Entón, que faz aquí? Eu non sei que fai aquí logo esta xente que non lle interesa o que falo. Non ves? Mira, esta xente que di que non lle interesa o que falo, a mí, se non me interesa de verdade, eu non boto unha hora a escoitarla a persona. Quero dicir, vaite mirar a televisión ou así, non hai algún programa de Telecinco ou así. Ola, non sei, teño que mirar. A ver. Ala. Xa está. Non vos preocupedes, non sabía que se podía facer, pero acabo de silenciar a María Esther, que está aí a dar por saco. Vaite, María Esther. Non sabía a probe como se ir, pero xa lle dixen eu por onde estaba a porta. Hai que ir indo, deixa ir. Ou unha persona non... Nada. Bueno, pois nada, Brais, non te preocupes. Falan en árabe. Quen falou en árabe? A ver, ao mellor podo traducilo. Non sei, non. Bueno, pois nada. Non sei o que pon, pero bueno, hai un corazón. Me imagino que con un corazón ao lado non poñerás un insulto moi grave. Ou non faría, desde logo. La gente non tiene por que ofender. Estou totalmente de acordo. Bueno, a mí non me ofendeu. A ver, que unha persona che diga non me interesa o que estás dicindo, non é unha ofensa. O que non entendo eu é que fai esa persona aquí escoitando. A min, cando non me interesa algo, cambio de cadena, ou voume para outro lado, non, ou xa non vou. É que para que entra? Non, porque isto non é que sea unha cousa que lle vai a asaltar a todo o mundo no teléfono, está nusca aí en directo, non, se estades aquí é porque quixestedes entrar, e deste ya setar a entrar ou algo así, me imagino, nada, xa está pechada, xa pechín, xa lle dixen eu que fora mirar a televisión. Bueno, pois, preguntade máis e cousas. Casual, atopeite en directo. Hola, Ana, pois encantada. Benvida, pero mira, xa vamos a ter que ir indo. Hai que ir indo, pon na miña taza nova que me regalaron, que pon nusca. Non todo o mundo destas tazas hai moi poucas no mundo, teño algo aquí. Entón, pois, encantada de verche en directo, pero só levamos aquí máis dunha hora e media. Ana López. Entón, pois, eso. A ver, facedeme preguntas. Vou a falar dun tamarillo. Que o tuve na man 2 veces para vos abrir. Tamarillo ou tomate do aire, ou tamén se chama tomate americano. É unha fruta, para min é unha pasada. Riquísima, o árbol é moi produtivo. Bueno, cando fai vento así, caenlle, non lle hai que facer, non sei se a conocedes. Sinto non haber entrado antes. Non te preocupes, tocalla, que depois hai de poñer o directo no de colgar, e depois se che apetece, mi madriña querida, escoitar nunha hora e media, pois depois pódelo mirar. Hola desde Sevilla, máis recetas de calabaza. Hola, Jesús, pero Jesús desde Sevilla. E me entiendes en gallego? Ou eres un gallego emigrado a Sevilla? A min contame, queremos chicha, queremos saber máis, porque así non sabemos. Eu estaría todo o día vendo, bueno, aburriríaste algo tamén, dixo eu, un vídeo para facer os bancales, sí? María José, é algo que me pregunta, foi unha pena cando os fixen non haber grabado o vídeo, pero non tiña ainda o canal, pero hei de facer como se fora unha simulación, eso sí que o teño que facer, porque é algo que me costa moito explicar. Por exemplo, non as preguntas máis casuales, non sei se son agora as vosas cuestións, preguntas ou as vosas dúbidas ou así, non? Pero as preguntas máis casuales, se é a cuarta vez que teño o tamarillo na man e ainda non vos lo abrín,
despois recordádemo. Bueno, vou non pulsar aquí que... Esas dúdas son: de onde sacas a terra para encher os bancales? De que altura teñen que ser os bancales para que sean tal? Que altura teñen que ter para que as raíces da planta tal? Fixéstelle cimentación? Pusesteslle como placa por abaixo? Non lle puse. O sea, todas esas preguntas. Entón, claro, respondelas imaginando o que eu quero explicar é complicado, non? Entón, a mellor maneira é velo. Claro, eu non vou facer outro bancal deses na miña horta porque estou ben, xa me chegan de abondo. Pero vou facer como unha simulación e vou facer un vídeo simulando que o fago para vos explicar de onde saco a terra, que non cumprí ningún, o sea, a terra eu non cumprí, porque hai xente que di, para encher eses bancales tu ves que comprar terra. Xa era o patatero, faltaría máis. Cumprín os bloques é porque non había onde collelos gratis, non? Non gastaba un peso. Pero sí que é un dos vídeos que teño que facer. Un vídeo para facer bancales sin moita terra. Ves, María José? Eso. Como cuidar as plantas de arándanos. As plantas de arándanos coidanse solas, é que é un arbusto, casi como unha silveira. O sea, vais a dar ben, a non ser que queiras que che produzan dunha maneira para querer vender ou así, que os teñas que podar. Podo cando xa non teña, por exemplo, agora que teñen solo espiñas e 4 folliñas, e do demais, o arándano telo que fertilizar, de vez en cando tens que fertilizar a terra porque non é como unha silveira que se dea ben sin nada, e tamén quer agua. Cando está sobre todo con flor e con fruto, telo que regar, como se for unha lechuga, porque sufre bastante, deixa de botar flores, eso, os arándanos, as frambuesas, calquera frutilla desta que é así, dese tipo, máis ou menos, arándano rojo, lila, dame igual, ese tendelo que regar, cando está con flor e fruto, porque senón ruchan, saca os arándanos pequenos, blandos, como non están carnosos e ben, e iso, de vez en cando abonalos. O millor é un abono que podas diluir, tipo humus de lombriz. É que o humus de lombriz é mágico para estas cousas, porque colles un puñado, bótalo nun caldeiro, remesas así e botas o caldeiro de agua. E xa faz todo, regas e abonas ao mesmo tempo, non? E iso con outro tipo de abonos, pois claro, non é tan doado de facer. A non ser que teñas tamén á man compos. E se é un compos bo, senón o compos non é máis que terra. Con beneficios para as plantas, sí, pero non é o mesmo abonar que fertilizar. Entón, hola desde Sevilla, máis recetas de calabaza, por favor. Sí que as farei, Jesús, dao por sentado, porque hai moitísima xente que sí que me dixo, máis e tal. Eses tamarillos son parecidos a qué? Parecidos a qué? Non me deixes así a medias, Raquel. Nusca, non te dixía a ti, senón a un tal Ali que sementou no grupo, meteuse faltando, María Espera. Non me dixas! Espera, a ver, se me entero como foi o conto. Nusca, creo que non te dixía a ti, senón a un tal Ali que sementou no grupo, faltando. María Esther contestoulle a el, pois eu vin un insulto de María Esther. Bueno, pois mal feito tamén María Esther. Tiña que haber contestado de outra maneira. É igual que só o silenciei unhas horas, non sei cantas horas, pero, bueno, pois nada, xa mirarei logo quen é o outro tal Ali. Ou a tal Ali, bueno, é igual. Se te entende perfectamente, sevillano. Sevillano de nacimiento, Jesús, enténdesme perfectamente. Joder, vedes que maravilla. Se hai xente que quere entender, entende. A ver, eso non quere dicir... Jesús, isto me pasa tamén a mí. Cando fui a Sevilla e escuchaba hablar a dos sevillanos, me quedaba así. ¿De verdad están hablando en castellano? Porque non lo entendía del todo, Pero bueno, máis ou menos, sí. Os fisalis. Aí está Raquel. Soltame unha palabra así, e nun lingua anterior e non sei que me quere dicir. A ver, Raquel, recopila as dúas preguntas, Raquel, e faimas en unha sola, senón non me entende. Nusca, a ver, o que tiñas que eliminar era un tal Ali. Xa
pois agora sinto, porque non sei como se recupera todo eso. Pero vale, se volve a entrar ali, supoño que non, porque volvo a dicir o mismo, se non queres estar, para que estás? Pois non lle sobrarán sitios para mirar, Dios mío, mi madre, non lle sobrarán sitios para mirar en YouTube, que debe de haber millones de youtubeiros e youtubeiras polo mundo adiante. Saludos desde Bos Aires, José Luís. Mi madre, que lonxe. Gústame moito como falas, sen prejuicio. Si que teño, algún si que teño. Cando eu era pequeno ríanse de nós. Xa che entendo, vale, sin os prejuicios de falar o gallego, non, é a parte. Non falo nin con prejuicios, e máis con total orgullo. Encheseme o peito de poder falar en gallego e de poder sementalo, de algunha maneira, sementalo en vos, que o estades escoitando, queiras que non algunha palabra ao mellor sempre se e tal, iso para min é un orgullo, axudar a manter viva a miña maneira de falar, que é nosa, ao final é nosa, é de todo o mundo, de todos os gallegos, e xente del mundo, pois para min é un orgullo, pero ríanse de nós na vila ou na cidade porque non sabíamos falar o castellano, mira ti. Luís, tes uns anos, porque, o sea, non saber falar en castellano porque se estudiaba xa todo en castellano, ou a mellor, contanos un pouquiño máis, cantos anos tes, onde era a vila, esa, pero é verdad que a mí, mirad, eu botín uns anos importantes na miña vida, traballando de monitora de tempo libre, o sea, eu era monitora, facía campamentos, cumpleanos, eventos, bautizos, presentaba murgas, comparsas, bueno, que me dediquín así un pouco a animadora, non? E cando iba de campamentos con pernota, o sea, que dormíamos fora da casa, viña a rapazada, ao mellor, pois da Coruña ou así. Os primeiros días, e máis era unha cousa super común, viñan, ao principio, algunhas nenas dicíame, e non te dá vergüenza hablar en gallego? E máis era unha pregunta común. O sea, esperaba que me fixeran porque era algo que sabías que che iba a caer. Elas viñan co seu castellano perfecto, que tampouco era culpa delas. É culpa da sociedade, de como as instruen para que pensen que o gallego é de labrejos, de pailáns e de ignorantes. Pero se che enseñan iso, é o que aprendestes, é o que transmiten, non? Entonces, claro, viñame preguntando se non lle daba vergonza, se non me daba vergonza falar gallego, e viñan como demasiado finas, como para sentarse no chan, como para facer os ojos que eu lle propoñía, que tal, pero esos eran os 3 primeiros días. Despois, mira, acababan como a calquer outro neno, nena, tiradas polo chan, disfrutando, manchándose, e incluso falando palabras en gallego, porque lle facía moitísima gracia aprender a palabra en gallego e depois poder repetila. O sea, Nusca, xa sei dicir bos días, non? Que o dicía con traballos ou tal, que en día di calquera outra palabra que agora non me acordan, pero despois era como un sojo, como un orgullo. Pero o terceiro ou cuarto día, cando salían do entorno que no que estaban, que as puñían como que os gallegos, falar gallego e esas cousas. Ao final, os nenos e as nenas é o que se lle enseña na casa. Na casa máis no entorno no que vive, que non é toda a culpa deles. A ver, saúdos desde Bos Aires. Este solín, Dios mío, cantos... Sinto moitísimo non contestar a todo o mundo que me estades falando un mogollón. Hola, Nusca, cheguei tarde. Non chegas tarde, Lola. Chegas a tempo. Ti canto café. Mira, a taza de Aikirito, a partir de agora este é a taza miña dos directos. Debe levar medio litro. Encho a de café con leite. Nestes momentos está por aquí. Cando acabe a miña taza de café con leite, vou vos a dicir o que pon na taza, que pon Aikirindo. Entón, é cando marchamos a todos. A taza está ainda por aquí, así que ainda chegas de tempo. Canta un cafeño con leite que te esperamos aquí todos. Somos 81 personas. Esperamos aquí as 81 personas a que cantes o café.
para tomar o café con nós. Antes non nos deixaban falar en gallego, é verdad, Ana, é verdad. Tiñamos que cambiar para o castelán cando íbamos á vila ou á ciudad. Ou á misa. Miña nai sempre me di que a misa era en castellano e había que orar todo en castellano. Nuestro Señor non sabía o gallego. Entón había que rezar en castellano. O sea, estaba prohibido, eu penso que nin sabían rezar en gallego. Isto era antes de cantar o cara al sol, antes de entrar na misa, que estaba todo unido da man. Teño 65 e grazas polo conto, o conto cambiou algo, claro que sí. E na casa sempre falamos gallego. Moi ben feito, Ana, claro que cambiou, afortunadamente. Cambiou moitísimo. Agora, os que estamos orgullosos de falar gallego, estamos moi orgullosos de falar gallego. E os que non queren, pois, pérdeno. Non todo o mundo ten criterio. Bueno, máis preguntas. Tampouco dejaban hablar en euskera. Pois sí, o mismo que o gallego. O castelán, franco e castellano, e listo, claro. Pasaba o mismo con todos os idiomas que había en España. E ainda sigue. Que se por algúns fora, cortaban o de coajo e listo. Pero bueno, aquí estamos 4 resistindo la resistencia. Calendario lunar. Podes falar un pouquiño da importancia de plantar a seta do calendario lunar. Para min é super importante, mirade. Hai moita xente que di que iso que non influye, que iso que son contos de vellos, non? Ou leyendas urbanas. Urbanas non, nin urbanitas. Da aldea. Leyendas da aldea. Pero, pasou aí. Estou en directo, claro que estou en directo, lá onde estuve hasta agora, lá. A mí na pantalla acabamos de poñer estás en directo. Esta mosca que anda por aquí sempre a revolotear tamén está en directo comigo. Vou-vos a dar unha sola explicación de que si influye a luna. A que se vexa cos ollos, que ao veces vos cos vosos propios ollos. Bueno, os que teñades, os que vivades en Costa de Mar, sepades que hai mareas cada 8 horas. E que sepades que hai mareas vivas, que son moito máis grandes que as mareas normales. Cando se dan as mareas vivas? Cando a luna vai de forza, cando a luna medra e cando está a luna chea. Entón, hai unhas mareas descomunales. Canto máis forza teña a luna, máis grandes son as mareas, tanto para medraren como para baixaren. O sea, que se aparta o mar, que é unha barbaridade. Bueno, pois esa mesma influencia que ten a luna no mar, tena tamén nas plantas. A mesma. Porque non é que sea algo misterioso de que a luna ten poderes mágicos e que lle fai as plantas. Non é misterioso, nin é así, é unha maneira de explicarlo. Joder, que mira, vi un vídeo unha vez tan bo era, para explicarlo, non sei, era con un globo cheo de agua, non? Ti giras ese globo e o bolo da agua cai polo preso, o sea, cai cara ao peso, a inercia que ten a Terra, non? Por toda a forza de atracción que ten o núcleo da Terra, que a forza que da atmósfera, non? Que é polo que nos aguantamos nós de pé na Terra, porque non caemos cara arriba, si ás veces parece que estamos cara abaixo, non? Que gira a Terra e ás veces estamos cara abaixo, como non caemos? Pola forza de atracción. Bueno, pois, esa forza de atracción, que a forza de atracción da Luna, fai tirar da agua de unha maneira, como se fora un chupón invisible, fai. Porque fai moita forza, fai moita presión, pero fai en todo. O que pasa é que nós só vemos a agua da marea. Vemos que a agua da marea sube para arriba, vaixe para baixo, non? E non ten en todo o globo terráqueo a mesma influencia. Entón, iso mesmo que fai a atracción da Luna e a atracción da Terra, iso mesmo fan as plantas tamén. A súa salvia, as plantas, a nosa, todo en directo. Pois pasa o mesmo ás plantas. As plantas, cando a luna vai de forza, ou sea, cando a luna vai crecendo para ser luna chea, ten unha influencia na Terra, pero por atraccións físicas dos movementos dos astros, que fai como un chupón cara a ela, cara arriba, non? E iso fai que a salvia das plantas estea subindo, que suba máis rápido, que circule máis rápido cara arriba, que non lle coste tanto. A súa circulación é como máis fluida, máis rápida, porque vai ben cara arriba.
Isto fai que, cando plantamos, por exemplo, algún tipo, as lechugas, por exemplo, non? Se as plantamos cando está indo a luna cara arriba e vai a ser luna chea durante unha semana e vai a provocar esa influencia de atracción cara a ela, esa lechuga vai a facer todo o posible por medrar, porque lle vai moi ben a salvia, que ao mellor non pasa, pero por circunstancias que se escapan á miña comprensión física cuántica ou cousas desas. Pero o normal é que as plantas medren máis cando está a luna medrando, cando está na chea, pero pola atracción esa, non? Entón, se queremos que as lechugas non nos grelen, non as podemos plantar cando a luna está medrando, porque as mareas tamén son máis altas cando a luna está medrando. O sea, se o vemos na agua do mar, pensemos que en todas as aguas do mundo pasa o mismo. Nós temos agua, non temos agua, temos sangre, vale? Pois as presións atmosféricas influyenos. Cando hai baixas presións, a xente dolle a cabeza. Hai xente que o nota máis porque é máis sensible a ese tipo de cambios, non? Ou que simplemente é consciente de que, joder, sempre que me doi a cabeza cando hai baixas presións atmosféricas. Por qué? Porque a Terra está aquí. Aquí está o límite do aire, vamos a poñer, non? Onde está a atmosfera, a estratosfera, todo eso. Se hai baixas presións, o mesmo aire está como máis comprimido. As presións baixan e aprétanos máis. É como cando lle metes moito máis aire a unha roda da que admite. Hai máis presión. Pois hai a xente que lle doi a cabeza a menudo e non se dá de conta. Bueno, pois marca nun calendario as fases lunares cando che doi a cabeza. Ao mellor coincídeche cando vai a luna de forza, ou cando vai menguando, ou cando hai baixas presións atmosféricas, ou cando vai a vir unha borrasca porque as presións influyen. O que hai que ser é consciente de que pasa sempre cando hai eses fenómenos atmosféricos. Pero a influencia da atmosfera, da luna, de como estea colocada a Terra nese momento, influye directamente nas plantacións. Nas plantacións, na poda de todo, dos árboles e dos arbustos e de todo, iso hai que ter sempre todo en conta. Eu teño en conta, desde logo. Haberá xente que non o teña en conta, que unhas veces lle vai ben e que outras veces que lle vai, pois, regulín, regulán. Utilizas o lunario de Michael, non sei quen é. Non sei nin quen é. Eu non utilizo lunario ningún. Eu utilizo o lunario do saber popular, do saber que aprendín, que me enseñaron, de que aprendín, por exemplo, da miña casa, de miña nai e así, e tamén do que aprendín plantando eu, porque eu, desde que planto na miña horta e mando eu na miña horta, porque eu antes, cando era pequena, claro, iba á horta, pero iba a fazer o que me mandaba a miña nai. Había que ir a apañar a erva, pois había a apañar a erva, había que arrancar a erva aos repolos, e non facía outra cousa, pero eu, desde que teño a miña horta, miro as cousas, o sea, e fago comprobacións. Pois as sanorias, por exemplo, unha vez fixe a prueba, plantín un tallo de sanorias en 4 fases de luna, e as millores sempre foron en menguante, as millores sanorias, sempre. Tardaron máis en medrar, moitísimo máis, porque as que plantín, non sei se foron de últimas, pero as que plantín no creciente e na luna chea, saliron rapidísimo. Logo tuven así plantiñas de sanoria. E as que plantara de primeiro, non. Pero, bueno, deixen estar. Ao final, os 4 tallos como que se xuntaron e tal, fun examinando, fun mirando como salían e tal. Bueno, pois as que naceron primeiro, que foron as últimas que plantín, porque eran as da luna chea, saquín unhas sanorias cativas, delgadas, e con grelo máis da mitad do tallo, o sea que a mitad do tallo estaban greladas, e saliron como nabos, sabes? Cando as sanorias son como machos, que son durísimas en dentro, non cheiran ben, e en dentro teñen como un talo duro, que grelan para botar na máis que as sementes. Pois eso. E as que plantín de primeiras, que tardaron moitísimo en salir, que pensei que se me salira mal o invento, e vou ter que empezar outra vez. Tardaron moito en nacer, pero naceron cando elas viron que era conveniente nacer. Unhas sanoriasas, o sea. Entón, eu tamén fago ás veces ese tipo de investigacións pola miña parte. E non utilicín nunca o lunario. Supoño que un lunario é como se fora unha especie de
calendario con notas que che di cando plantar. Me imagino que é iso, porque é que hasta nunca tuve ningún que eu sepa na man. Non sei nin como é, pero me imagino que é iso. Eu non utilizo ningún. Eu miro como está a luna, eu que queira plantar, espero ou planto xa de contado. Eso sí. Tamén lle fago caso ao refrenario de miña avoa. Claro, o que pasa que, sabes que pasa, Manuel? Que os refráns de antes van a ter que empezar a cambiar un pouco, porque como o clima tamén cambiou moito, algúns refráns xa non se poden seguir a rajatabla, porque xa non valen, porque o clima xa é diferente. Entón, eu tamén gústame moito dos refráns, hai veces que me hago na mosca, vou na ter que contratar. Vos sabedes si sale moito unha mosca si teño que dala de alta na Seguridade Social, ou así? Porque debeu de vir aquí ao caloriño. Entonces, claro, eu hai refráns que sí, que sigo mantendo, porque é unha maneira tamén de acordarte perfectamente de cousas, non? Por exemplo, outro día preguntábame unha chavala: "Joder, é que sempre se me pasa o tempo de plantar os favóns. Cando planto os favóns? Que sempre se me pasa." E dixen eu: "Mira, métete isto na cabeza porque así vas a acordar sempre." O refrán di: "Por San Simón bota o teu favón." Entonces, solo tes que ir a San Google e mirar cando é San Simón, que sea agora, claro. Ou tamén hai outro que di: "Lajar a torcer, favón a nacer." Iso quere dicir, o lajar a torcer quere dicir cando recolles o viño e só tes fermentado e xa está o viño feito e xa pos o bajaxo para torcelo ben, para quitarlle o resto do viño do bajaxo, nese momento xa os favóns terían que estar nascendo. O sea que, agora. Entón eu tamén vou tomar moito de refráns para acordarme deste tipo de situacións, que mola moito e así tamén xa vos acordabos. Cando podar los frutales en que luna? Depende de que frutal. A luna chea podar nada, máis ben, porque a salvia está tirando moito para arriba e podeslle facer daño a rama que cortas, pode secar esa rama incluso, ou ao árbol. Se lle das unha podadura que lle estás formando, lle quitas moito do medio para que teña aireación e tal, e estás ca luna chea, igual o desancras vivo. Entón, para podar, eu miro a luna, pero o frutal, bueno, os chupóns quitollos todos. A min dame igual en que época esteamos. Quero dicir, eu estou casi todo o ano ca tixeira de podar na man, Vexo un frutal que está bonito, está cas flores e tal, e empeza a botar chupóns, dame igual que sea xaneiro, febreiro, marzo, abril, miro que non sea a luna de forza, e vou e quitolle os chupóns, porque non os quero para nada. Teño os árboles máis ou menos a todos con forma, e non os teño moi altos para poder chegarlle ben á fruta, entonces todo o que sea chupón, que xa se ve ben, porque dentro da forma de árbol, non? Imaginadvos un tronquiño, un árbol así, pois todos os chupóns que lle salen dereitos para arriba, que son como varas delgadas e largas, iso restalle energía ao árbol, á fruta, ás flores, a todo. Entón, fuera. Eu son moi podadora, eu quito de diante de contar non logo moi. Podías facer un vídeo corto desos, refrenarios, si dá, bueno, para saber todos, e así tampouco se perden. Si, non estaría mal, de vez en cando poñer así algún con refráns, a ver se animo a miña nai a poñer, a dicir así algún refráns, fago un recopilatorio e poñémolos así as dúas, que así ela é máis pavera dixindos, si quere, claro. Tes toda a razón, imos para un clima tropical. É que cambiou tanto o clima. Mira, antes cando miña nai era pequena, conta sempre que chegaba o mes de outubro, creo que era, e chamábanlle os serraportas ao mes, porque xa había que atrancar a porta e xa non se podía salir da casa en 2 meses ou 3. Salían os máis vellos para coller a leña para encender a cociña de ferro, para ir a coller a comida se lle facía falta tal, pero eran uns invernos tan crudos, tan crueles e tan con neve, porque aquí nevaba. Cando miña nai era pequena, a cor da neve viña o pechaportas, os serraportas non, o pechaportas, chamaban o pechaportas,
era trancar a porta, porque os temporales eran tremendos, de vento, chuvia, tronos, rayos, e non paraban. Botaba chovendo ao mellor 40 ou 50 días. E agora iso xa non existe. Eu, cando era pequena, joder, é que hai 50 anos os invernos eran tremendos. Eu acórdome que acabar de comer era noite. Ao mediodía, acabar de comer ao mediodía e chegar da escola era noite, de tan oscuro que era. Como non había sempre luz eléctrica, porque na miña casa ibas a luz seguido, estábamos casi sempre á luz da vela ou á luz da lareira, porque a electricidade daquela era moi deficiente e íbase no seguido a luz. Mais preguntiñas, a ver, eso, pon á jefa, eso, e de poñer á jefa, mira que hoxe estivo aquí comendo con nós, e díxenlle, mamá, quédate que vou facer un directo, e iso que é? É así e tal, é así que descomer... Bueno, xa ti sabes o que tens que dicir, xa lle diste, e non quiso, pero, bueno, un día conseguirei que miña nai faja comigo o directo, ou un cachiño polo menos, a ver se a convenzo, pero dalle así un pouco de reparo. Que tal levas o dibujo na parede? Dixestes que se nos contarías. Mon, eres unha impaciente, porque, vamos, vamos a contar un pouquiño só. O dibujo xa está acabado, xa o terminei. Esperad. Bueno, o dibujo xa o acabei. E agora, quen mo encargou está facendo como a segunda parte, e hasta que estea esa segunda parte lista, non vos la podo enseñar, pero prometo enseñárvola. E vai vos a gustar un montón. Pero ainda tendes que esperar, non sei, uns días, ao mellor 2 semaniñas ou 3, ainda hai que esperar, porque todo se cociña pouco a pouco, pero o dibujo xa está feito. Eu só vos puden enseñar uns cachiños porque non podía enseñalo todo, porque quería que fora sorpresa para despois, para o que é, ten que ser unha sorpresa. Eu só enseñei uns cachiños, pero quedou, a verdad que quedou, está mal que o diga eu, pero quedou chulo. Quedou chulísimo, quedou moi chulo, é un mural bastante grande, importante, con unha doble parede, o sea que fai unha esquina, deben de ser como, non sei, 10 metros dun lado, 4, 5, 6 de outro, ou así, vai ser unha cousa moi chula. Luz, que teño que marchar, cando poidas un vídeo das recetas con fruta do marmelo. Marmelo refíreste, CBA, a marmelo é membrillo. Pois xa teño, deso xa teño, porque o dulce ten moito azúcar e non podemos abusar na nosa... Xa che entendín, que iba a facer un vídeo facendo unha especie de membrillo sin azúcar nincún, feito con masán tipo golden, que agora teño os árboles ca golden tan maduriña xa, que me caen así co vento e tal, e dixo eu, teño que facelo, pero teño que facelo, e non dou pa todo, entendes? Porque eu facer un vídeo leva un día inteiro, Dios meu querido. Ou 2 tardes, ou unha mañán e 2 tardes, ou así, porque un día teño que gravalo, outro día teño que editalo, pero sí que hai de facer. Quédame pendiente porque teño que aproveitar as masáns. Si, de outra maneira, xa me din de conta. Non, de outras recetas de outra maneira, non de dulce non. Facer un membrillo sin azúcar, cero patatero, coajando a masán, usando a pectina da monda e tal, vale. A min, cando bota unha semana chovendo, e me din, mira que leva chovendo, e eu digo, ti non sabes o que é chover, sempre, tes razón, Cris, ti non sabes o que é chover, cando chovía 40 días seguidos, Dios mío, cando vías salir os sols, non sabías como poñer os ollos, parecíamos todos vampiros, que molestábanos o sol nos ollos. Eu teño unha parra de maracuyá, e non sei se hai que podala, xa deu frutos, me cago en todo, pero tes unha parra inteira, porque o maracuyá é unha enredadera. Bueno, eu non a deixaría ir a unha parra inteira, porque comes todo ese fruto, porque dá moitísimo. Esa é unha cousa que hai que controlala un pouco. Pasa aí como a patata do aire, se a deixas ir, Dios mío, comeche a horta inteira. É unha planta que eu teño que promocionar máis, porque é unha planta que, aparte de non estar enferma a menudo, é unha planta superproductiva, que dá moitísima comida e danos moitísimo alimento, a patata do aire. Teño aquí o xistiño,
ao lado, para vos enseñar, por si surgían dudas. Mira, pedazo de pataca. Isto está riquísimo. É isto, unha enredadera de nada, dá comida para 4 familias. E témola moi pouco aproveitada, témola moi desaproveitada. Pero que pasa? Que se a deixamos ir ao seu libre albedrío, ocúpanos a horta inteira. O maracuyá, eu penso que eu tamén o podaría, deixaría solo un cachiño. A fruta que podas chegar a comer, sabes? E cal era a pregunta? Se o podes podar? Si, home, si, mi má, unha enredadera deixa podela podar por onde queiras e cando queiras. Sempre ha de quedar para volver a jomar, non lle faz mal ningún. É máis, esa podela podar cando queiras, dá igual que a luna estea para arriba que para baixo. Doi fe de que tu receta de membrillo é perfecta, llevo 2 anos haciéndola así, triunfo. Moi ben, así me gusta. A min moito me gusta que as recetas salan ben. Por iso, cando fago un vídeo, despreocúpome un pouco do tempo que me leve, sabes? Porque ás veces os vídeos sei que duran algo, a mellor teño vídeos de 20 ou 30 minutos, pero é que a hora de poñerme a editalos, digo, mima, teñolle que quitar algo de contenido, porque senón vai a ser un vídeo larguísimo. Pero poñome a mirar e digo, bueno, isto podo dixilo ainda en outro vídeo máis para diante, quito ese cachiño. E isto tamén pode quitar. É un rompedeiro de cabeza, porque, vamos a dicir unha cousa, eu cando fago un vídeo, cando o gravo logo, non? Poño así o aquel e poñome a gravar. E despois, cando me poño a editalo, que tamén o fago no teléfono, teño un total de entre 60 e 70 e pico de minutos gravados. Para min todo valería, eu só me lo poñería así todo, sin editar nin nada, cas parvadas que digo polo medio, con todas as interrupcións que teño, que tamén teño interrupcións, ás veces son paverísimas, que ao mellor me ven a galiña e me tira o aquelo, o teléfono, ou me pasa por diante o gato ou o can, eu deixaría así tal cual. Pero claro, entendo que a xente que quer ver só a receta, que lle importa un pito todo o demais, pois que son cousas de recheo que non interesan. Pero quitar deses 70 minutos, deixalo solo en 15 ou 20, cóstame moito, porque ás veces quito cousas que me dá dolor, que digo, mima, pois isto é importante. Bueno, pois isto deixo, a ver, máis para allá. Leva un mundo de tempo, porque, bueno, eu tamén son así, porque me gusta que as cousas salan ben. As cousas que vos enseño, quero que as aprendades a facer ben, senón é que, para que enseño. Non, dixíame, aí atrás, dixíame unha tamén destas así que moi agradable ela, púxome, pois menudo rollo que te gastas, lo que has dicho en 20 minutos lo podrías haber dicho en 5. E dixo eu, menos tamén, en 2 minutos tiño máis que dito tamén. Mira tío, que dixen en 20, dixo en 1 minuto. Pero as dudas que che van a quedar de como fixen os pasos, non, eso non é dar unha receta, eso é, douche os ingredientes e mira como se fai. Trrrrum! Dios! E poñenche aí un platazo de comida que diste, mi má que pintas, até vou non facer, e saleche mal. E diste, me cago, pois non supen facelo, vou non volver a facer. E volveche a salir mal, porque che faltan os pasos todos de polo medio, os truquiños que son necesarios, que, a ver, se o sabes, vale. Non todo o mundo sabe amasar para unha empanada, por exemplo. Entón, se non sabes amasar, se che quitan un paso que para ti é evidente, para a persona que non sabe non é evidente. Entón, se lle falta ese paso, se lle vai salir mal. E eu, para que quero eu que unha persona mire o meu vídeo se lle vai salir mal? Eu quero que lle sale ben, porque desa maneira, unha que enseñarlle a alguén unha cousa e que non aprenda, para min sería frustrante. Non quero. E outra, que se enseño unha cousa que a xente lle sale ben, a xente vai a estar contenta, vai a compartir o meu vídeo vai a ver moita máis xente, vai a vir máis xente para o canal, e iso é un beneficio para min. Canta máis xente teña no canal, pois é máis mellor para min, non? E entón, pois, claro, eu quero que quede todo moi clariño, por iso os meus vídeos ás veces son tan largos. 2 horas e cuarto levamos aquí, vamos a dar un sorbo ao café. Ainda está por aquí. Ai, que lindo, vai a ser de noite, xa, Dios mío. Mira, saltoume o café á punta do nariz. Vale, a ver, máis preguntas. Aquí chove, aquí non está chovendo. Di Toni, aquí chove unha vez ao ano. Hai máis terremotos que chuvia. Bótase de menos. A chuvia bótase de menos. Ai, que pena, claro. É que, Toni,
teste que vir para Galicia xa. Así, aquí xa, non te preocupes que che gardamos chuvia para cando veñas. Aquí terremotos hai poucos. Os que hai, non é que sean moi grandes, pero temoslle moito medo porque non estamos acostumbradas. Cagamos por nós. Pónsenos un cuiño así, morremos con medo. Pero gardamos che chuvia para cando veñas. Habemos de ter chuvia de abondo. Madre mía, que lle pasa a xente? Non ten paciência. Ningún, a miña filla, sabes? Teñen cousas que facer. Tú hazlos como tú los haces, que se aprende moito e sale moi ben. Eu penso que sí. Mira, a ver, non teño tampouco experiencia en estas cousas. Eu empecín en YouTube fai un ano e pico. Cando empecín, vou a dicir, non sabía nin o que era YouTube. Fai 2 anos e pico eu non sabía o que era YouTube. Cando me dixeron, é unha especie como unha plataforma para subir vídeos. Eu pensaba, pero para que quere a xente subir vídeos a un sitio? Quero dicir, digo eu, que cousa? Pero vídeos? Home, se fora ver a televisión ou así, pero vídeos non me tiña sentido, porque eu non sabía o que era. O sea que teño que estar aprendendo a pasos agigantados, vai todo isto máis rápido que a min corre que voa. Entón, eu foise má pinza, non sei que quería... que fai os vídeos, eso, que se aprende moito dos vídeos. Mira, eu, claro, cando empecín así a mirar a xente, bueno, pois miro cousas que me interesan, pois gústame as cousas de decoración, gústame todos os vídeos que sean artísticos, dame igual a categoría de artista que sea, o sea, de músicos, de pintura, gústame moito. Entonces miro vídeos. E de agricultura tamén miro algúns, que hai algúns que me gustan bastante. Hai unha chavala que é máis sudamericana tamén, creo, fai vídeos, os seus vídeos sempre son de media hora. É máis de 30 a 40 minutos sempre. E a min non me aburren. O sea, eu poñome a ver un vídeo dela e iso que fala español, pero no seu idioma, que agora que non sei se hai palabras que non lle entendo. Dentro do contexto, comprendo perfectamente. Bueno, debe de estar falando de leite. Non quero dicir que di leite di outra cousa. E chamalle a todo diferente, as frutas e tal, pero joder, ti se tes unha fruta na man e lle chamas parlochito a isto, el parlochito, joder, pero non fai falta que cho traduza nin que o poña subtitulado que é un caqui. Ti só estás vendo, non? Entón, iso pásame a min con esta chavala. E nunca se me fan largos os seus vídeos, fánseme super amenos. Dame rabia que ás veces non teño tempo para velos, pero descubrín, aínda non hai moito, porque xa vos digo, pasa mosca! Aínda non hai moito que descubrín que cando ves un vídeo en YouTube, calquera, no cono, hai unha opción que hai arriba, cando abres un vídeo, se é de quen sea, dame igual, en YouTube, hai como unha arandela con dentes que é como ajustes. Clicas en ajustes e ábreche subtítulos do que podes escoller. E ti pos velocidade de reproducción. E daslle aí e volveche a abrir outra pestaña que che pon a que velocidade queres ver o vídeo. E podes incluso duplicar a velocidade. A ver, estás vendo o vídeo así e de repente a persona vai empezar a falar así, pero rápido, pero vaiche dar tempo a ver todo o vídeo, porque se o vídeo dura media hora e non che dá tempo, avánzalo en velocidade, míralo duplicado, velo moito máis rápido, pero dache tempo a velo, porque en un cuarto de hora miras o vídeo que dura media hora. E iso descubrí eu hai pouco, a mellor vos tampouco non o sabíades, así tamén xa vos aprendo algo novo hoxe, e iso, que podedes mirar os vídeos a doble reproducción. E así levamos menos tempo. Aquí ya é de noche, pois sabes, aquí non, mira, vou enseñar a ventana, mira, aquí ainda é de día. Aquí está unha tarde oscura, o sea, oscura porque está nublada, porque hai moitas nubes, porque estuvo chovendo, e baixen a horta e mollínme, así, pero ainda é día. Aquí metes o sol máis rápido. De onde eres logo para ser xa de noite? Ai, que se me van os vídeos. A ver. Abrígate que estás empezando a falar
polo nariz. Bo, fai calor, o que pasa é que encendín o lume, e aquí facía moito calor cando empecín. E agora xa non fai tanto calor, porque xa se apagou o fogón. Non queda nada. Tal, pero non me dou frío, o que pasa é que o café está frío, e entonces, pois, eso. Eres de Vitoria, Conchi? E xa de noite? Brais, ata outra, Damián, marchou Damián? Ou que pasou? Ai, Dios mío, que ás veces, claro, son des tantos aí falando. Bueno, ti fai o que che guste facer, claro que sí, Beatriz. Aunque dure unha hora, ti sempre pa diante. Bicos, gracias, Bea. Moitísimas gracias. Te a xente que suma. Claro, porque é que, de verdade, é que hoxe en día hai tanto contigo. Joder, cando eu era pequena, jolines, só había a primeira e a segunda cadena. Tendes vos que acordar. Primeira e segunda cadena, non había nada máis. Cando sacábamos 2 rombos, tiñamos que ir para a cama, e ás 10 ou 11 da noite puñían ese círculo con colorinchos e todo Dios para a cama, non había máis emisión. Pero é que hoxe en día, tío, hoxe en día que contratas un paquete destes e tes 500.000 canales, e podelos piratear, incluso hai canales de todo o mundo para veres, canales por todo. Que facedes aquí? Eu non sei, é que, verdad, que se non che gusta un vídeo que fai unha persona que fa... A ver, eu sei, fijo, que esa xente que me di, pois vai a merda de vídeos que haces, ou que largo son, ou que tal, esas críticas, eu sei que o vídeo que lle gusta, o que pasa é que lle molestan outras cousas, moléstalle non ter ela esa cousa, ou non ter ela esa facilidade, ou non ter ela esas cousas na horta, ou moléstalle, non sei, o que eu teño, ela, son envidias, son unha, porque que se non é imposible, non entendo, se non che gusta unha cousa pasas dela, eu bloqueo a persoa, a mí non me gusta algo e bloqueo, e xa está, porque non ten por que estar aquí. Eu sigo hasta rematar, Dios mío, pero terémonos que marchar, non? Vai para 2 horas e media, joder, para a taza. E que indo? Veña, que lle damos o último sorbo e marchamos, ó. Pois eu o repito varias veces. Jo, Inés, o teu é para estudiar, porque eu non vexo a tele. Eu tampouco, Manuel. Eu, como a ti. Eu a tele normal, porque os telediarios é que se a min informan, desinforman, a prensa é sensacionalista, e ponche uns titulares que non pertenecen para nada á realidade. Eu a tele vexo moi pouco, busco información por outros medios. O que me gusta, por exemplo, é, para entretenerme de vez en cando, algunha serie. Eso sí que miro, poñome algunha serie ou así, eso sí que me gusta mirar un capituliño ou así, antes de ir para a cama ou ler un libro ou algo así. Os canales, desde logo, de YouTube, escóllelos, porque non son obligatorios. Vou a dar o último sorbo ao café e vou vos abrir un tamarillo. Mirad, tiño aquí un tamarillo, teño freixoas, isto é frutos do otoño, na hora deste tempo. Mirad, teño tomatillos verdes mexicanos, mirade que maravilla de tomatillo. Mirade que maravilla. Enorme, mirade que bonito é. Dios, é que dá gana de trincar así o dente, Este nace así en cápsulas, pero non é como o Fisalis, non é o alquequenje, non ten nada que ver. O alquequenje é máis ben unha frutilla, e este é máis, é unha solanácea, pero penso que tamén é fruta, nace, Dios, que ben cheira, nace como se fora dunha planta parecida á planta do pimento. Eu como así cru tamén, pero en salsas é exquisito, porque ten unha acidez, é un toque personal intransferible, o sea, sabe a isto, nada máis. Para poñer, por exemplo, en carnes ou peixes que metas ao forno, non cando metes a carne, porque senón é moito tempo de desfaixe, é unha pena. Pasa mosca, joder! Pero cando xa está a medio facer, a carne, bueno, o peixe podes botar, que se fai máis rápido, posyo comer estes tomates é unha delicia. Tomatillo verde mexicano, quería volo enseñar. Vou a abrir para enseñaros como é. Bueno, que sepades que o tomatillo normalmente é máis oscuro. Este é máis pequeniño, pero xa se pode consumir así de pequeniño
É así o tomate verde. Este é do revés. Ten a caixuliña esta, como un alquequenje, que pecha así. É moi guai. E agora quitas isto de aquí. Mirade que maravilla. Isto é bonitísimo. Bonitísimo e riquísimo, claro. Isto para meter ao forno é moi rico. Para fritir tamén está moi ben, o que pasa é que salta un pouquiño. Sabedes aquelo que tomates verdes fritos? Pois son estes, os tomates estes, que son para comer así, verdes. Depois queríavos abrir un tamarillo destes, teño que buscalo e plantalo. Si, mira, unha vez que o encontres, despois o vas a ter na horta, porque ten unha semente que é bastante resistente e despois na primavera naseche. A ver, ao mellor tardache moito en naser, e mellor é gardarlle a semente para sementalo ti en xaneiro, xa. Entón, así en marzo, xa podes trasplantar a planta para tela máis rápido, porque tamén é unha solanácea. O sea, que como o tomate, o pimento e as berenjenas, necesita horas de sol diarias para ter un bo fruto. O bo que ten é que aguantache dando todo o verán e todo o otoño, a non ser que teñas heladas, sempre falo desde un clima parecido ao meu, pero este, collinos á mañán que estaba no chan o prove tirado e digo, por Dios, que pinta ten. Ten un tamaño bonitísimo este para comer mañán, en salteados, en tortillas, ten un sabor moi peculiar. Ou che gusta ou non, porque non sabe a tomate, o sea, sabe a eso, a tomatillo verde mexicano, que non ten nada que ver con outro tipo de tomate. Ten un sabor peculiar. É como se fora un plátano. Ti imagínate que me preguntas a que che sabe o plátano? Pois podo che dar unhas referencias da consistencia que ten cando masticas, pero o sabor, a que che sabe un plátano? A plátano. Non hai máis volta de folla, pois isto pásalle unha cousa parecida. Podo vos dicir a consistencia, que é como un pouquiño crujiente, non ten apenas agua no interior, é casi sempre seco e ten unhas semillas moi pequeniñas, blanquiñas, e o verde clariño. Ten aquela consistencia. Espera, que me veñen os da casa a dicir que se tardamos moito. A ver, que? Dime, que? Estame dicindo desde a porta, que? Acabas ou non acabas? Bueno, vos diredes, cando vos aburrades, eso. Bueno, quería vos abrir un tamarillo, porque hai varios tipos. Moita xente díxome, pero ese tamarillo está verde, porque os meus que teño son negros por dentro. Tendes outra clase de tamarillos, de tomates porque hai moitísimas clases, como hai clases de masás, como hai clases de uvas, hai uvas negras, uvas blancas, uvas amarillas e uvas rojas, e color rosa. Pois isto pasalle igual, e cada un ten o seu sabor. Non te deas por vencido, por favor, porque é unha planta que dá moito fruto, e son as plantas que temos que ter na horta, as que nos dan comida. Para que queremos unha planta que non nos dá nada? Dios, que ben cheira isto, non máis que dicen este corte, esa cheira de maravilla. Téndela que plantar, porque danos comida, e temos que plantar cousas que nos den de comer. E isto é moi guai. Entón, todos os tamarillos non saben igual. E se ti probastes un tamarillo, un tomate do aire, non? A parte de que o árbol é bonitísimo, non sei se o vistes, pero é bonitísimo. E de sacar un bo vídeo para que o vexades ben. Probastes imagínate, que che deron a probar, e resulta que era parecido a este, pero en vez de ser así, isto é parecido ao caqui, pero esta pulpa é como máis acuosa, non é tan mesta como a do caqui, non? Pero isto daqui, o que che deron a probar, as cuñas eran negras. E amargouche moito. Tiñache un sabor que che provocou repulsa. Bueno, non te des por vencido. Probastes un dos tamarillos que amargan máis. Como a calquera outra fruta, hai nas máis ácidas, menos ácidas, máis dulces, máis concentración de azúcares e de acidez e tal. Isto ten un sabor, tendes que buscar varios tipos e plantade varios, porque danse de maravilla. O meu árbol plantinos de semente. Eu tiña o que é negro por dentro, que o teño tamén abaixo, despois encontrei outro diferente. Toquinlle á porta á casa e dixen, podíasme dar unha fruta desas para plantar, por favor, que se non o teño, non o vi nunca e tal. Non tuvo problema ningún, doume unha bolsa deles que eles lle gustaban. Plantino de semente, en 2 anos o árbol estaba dando un pouquiño, e agora se teño un árbol grande, o sea, medra rápido.
non é un castañeiro que teñes que esperar 50 anos para que dea. Entón, este é dulciño e ten un sabor. A ver, dulciño tampouco non é. É un toque agridulce, sabe, agrio e dulce, pero ao mesmo tempo é como se tuvera por arriba exprimido unhas gotiñas de limón. O sea, que é un pouquiño ácido tamén, pero non é a acidez que ten, o outro tamarillo. Bueno, preguntábame algunha persona tamén, e non lle comes a piel? Mira, a piel do tamarillo amarga un pouquiño, pero aparte deso, que sí que se pode comer porque é fibra, é dura, é unha cousa parecida á piel do caqui, que é como se fora de plástico. Ti empezas a estonar un caqui e se o estonas finiño, así, mira, a súa piel do caqui é como se fora, hasta fai ruido, é como se fora un plástico, mira. Hasta fai ruido. Que non se pode comer? Sí que se pode comer, se o queres comer, sí, non é venenoso. Agora, que che van quedar os cachos aí entre os dentes, pero se, por exemplo, faz moído, sí que o podes tomar. Pois esta piel, a dos tamarillos, é exactamente igual, bueno, exactamente non sei, que non sei a súa formulación química, dios mío, non teño tantos conhecimentos, pero a súa piel é igual que parecida a do caqui en consistencia, é como plástica. É moi dura. Que se pode comer? Sí, pero tens que ter unha ferramenta boa, unhas dentes para roela, entón, ou estonas, que non é moi boa de estonar por culpa de que, como é blandiña, valo a esmagar, ou como fago eu, que eu corto así non, corto en 4 cachos, así. E ao telo así en 4 cachos, isto, como así. E queda só a piel, que tamén, se lle pasades o cuchillo agora así a carón do cacho, tamén o cuchillo xa vos leva pola piel, ves, porque é tan plástica e tan dura que xa vos leva ben pola piel, para comelo. Eu aquí merendando, e vos? E agora non sei se conocedes a freixoa. A freixoa pásalle, bueno, como a moitas frutas, hai xente que a aborrece e hai xente que nos encanta. Ten un sabor, pero iso depende das papilas gustativas que teñas ti, o sea, forma parte hasta incluso do teu propio ADN, da percepción do sabor como se fora a xabón que ten a freixoa. Hai moita xente que lle nota un sabor como a xabón, pero non é que o teña a fruta, senón que vi outro día un vídeo, pareceu-me super interesante, as papilas gustativas, a maneira de percibir o sabor a túa boca fai que pareza que che sabe a xabón. Entón, a min, para min é imposible describir o sabor dunha freixoa, como me parece imposible describir o sabor dun plátano. Para min é imposible, porque como describes un sabor? Podes dicir, parécese a esta outra cousa, pero describila como tal, non sei, pareceme complicado. Bueno, pois esta é unha freixoa, por se non a conocíades. Suele ter así aquí levou un golpe, sabedes, está como un pouquiño marrón, pero ten así como este interior que é moi para ver, porque ás veces fai unhas formas chulísimas, ás veces parece un trébol de 4 follas, outras veces parece unha cruz dos templarios ou algo así. Bueno, esta fruta pásalle como a todas. Ou che gusta? Esta estaba moi masada e non vos la quero enseñar, porque ao mellor pensabades que na miña horta só salían cousas boas, non tamén salen cousas cativas. Quería vos enseñar a forma da cruz, jová, e non me sale moi ben. Pero en algunhas freixoas, a forma esa de dentro, dos 4 aqueles, ás veces é chulísima. E para min ten un sabor parecido a unha pera, algo verde,
E aparte o sabor peculiar que ten a freixoa, porque pasei como a todo, como o tomatillo verde mexicano, todo ten un sabor peculiar. Todo o mundo temos un sabor peculiar. Unha grande aperta. Ata a próxima. Damián, un bico, moitísimas gracias por estar aquí. Dios mío, 2 horas e media. Bueno, tenemos que cortar, a mí o que me sorprende é que siga vendo aí 84 personas. Son des 84 personas ao outro lado mirando. E pois cando colgue este vídeo, eu non sei como vai a mirar, porque eu 3 horas sentada a mirar para unha persona que está falando aí ela sola, non sei. A min sabe unha colonia. Ves? Pois sí, pois hai moita xente que lle saben como a colonia ou como a sabón. Pois que sepas que non é que sea o sabor da freixoa o que ti notas, senón que as túas papilas gustativas teñen unha característica que fan que percibas o sabor como se fose colonia. Se encontro o vídeo, hai no de poñer no meu Facebook. Non sei se todas as persoas que estades aquí me seguides no meu Facebook. En Facebook hai, a ver, cando chegas a un límite de amigos, que creo que son 5.000, non che deixa ter máis amistades, pero seguir a cuenta podela seguir igualmente. Ti daslle a seguir e listo, xa poden ser 50.000 personas. Tomates do aire. Espera, por favor. Nusca, como me podo facer cos tomates do aire? Rosa. Unha cousa que... Bueno, hai que ir indo, hai que ir indo que atás a mirade. Rosa, o final, está por aquí. Así que hai que ir indo. Ir pensando que hai que ir para facer outras cousas. Biquiños. Chao, Mariluz. Pili, yo tamén quero saber como hacerme con os tomates. Bien, vamos allá. Eu teño moitísimas cousas na horta. Raras non, vamos a dicir que son inusuales, non? Diferentes ás que ao mellor ten a maioría da xente, pero non son cousas raras nin moito menos. Che digo, eu na miña casa non sei por qué, por exemplo, os alquequenjes, cando eu era pequena sabía alquequenjes na miña casa, e non sabíamos comelos, non sabíamos que se podían ni siquiera comer, e nasían todos os anos e ali estaban. As galiñas viñan e comíanos, pero nós comíamos, non sabíamos que se podían comer. O mismo lle pasou a isto, mirad. Cando eu era pequena tiñamos isto tamén plantado na horta, e cando, despois de vendimar, empezaron a vir estas patacas. Daba justo ver a parra, porque tiñamos a parra moi alta, era unha parra de viño alta, e cando se acababan as uvas, só quedaban as patacas. Pero tampouco as comíamos, como tiñan pinchos, porque isto teñen pinchos, a ver, non é que sean moi... Hai algunhas clases que si, que parece un ourizo cacho. Todo cheo de pinchos. Hai outras que son máis pequeniñas, que son blancas, como a todo. Hai moitas clases diferentes deste tipo de fruta. Pero como tiña uns pinchiños que poden pinchar no dedo e facer daño, e facerche sangre como unha agulla, nós pensábamos que eran incomestibles, nunca se comeron. Pero unha vez alguén empezou a botar aos porcos e aos porcos gustabanlle, e as vacas e as ovellas, as cabusas e así, roíanas, e nós dábamosles de comer. O sea, que non é que sean raras, o que pasa que non son diferentes entre nós, digamos así. E as plantas que, o sea, estou pendente delas, eu cando vou a un mercado, ou un mercadillo, ou a un viveiro, ou algo así, non sei, boto así unha visual e sabes ou non, gladiolos, geranios, tal, non sei que é aquilo? E vou preguntar, que é esta cousa tan rara que tes aquí? E explícame, bueno, pois é isto, ai, que interesante. Entón vou e miro información, e digo, pois vou non comprar para a miña horta, e levo. Como conseguir as sementes? É que me preguntades tanto a diario, eu penso que non hai día que non haga alguén que me pregunta como podo facerme con esa planta, da mesma maneira que me fixen eu, ou pedíndoa por internet, porque eu tamén teño pedido sementes por internet, plantas nunca pedín, pero sementes sí, pedindo a semente por internet, ou estando pendiente, por exemplo, a min, o da lufa, a esponja vegetal, non? Que tamén se pode comer mentras está inmadura. Eu tiña obsesionada, pero xa fai anos, entón, cada vez que iba a algún sitio diferente, pois iba ya as sementes e se iba a mirar. A ver se tengo. Oi, que raro é isto, e que é isto? E miraba cando se plantaba ou tal, e levo as sementes para a casa. Entón, a maneira de facerse con estas plantas é encontrándoas. Non vos podo dicir tampouco unha cousa concreta, sabes?
Un estando pendiente, porque, por exemplo, a pera melón, mira que a pedín veces por internet, gastín cartos, porque ademais eran carísimas, 4 sementes viñan así, son pequeniñas como un aire de comiños, non unha semente de comiños, pequeniñas, pequeniñas, nunca me foron arriba, e volvínas a pedir, e seguiron sin irme arriba, e dou moita rabia. E un día, máis teñollas pedido, por exemplo, nas tiendas miñas habituales, as que vou eu a comprar, teñolle dito, joder, cando che veña o mercader, ou o camión ca mercancía, si leva desta planta, cóllema, que collo cheo ainda que sea a bandesa inteira, joder, si non a vendes, como, sabes, porque tiña gana da planta. Sí, pero non me atraen, bueno, así 1000 veces. E unha vez, nun mercadillo, no medio das flores, que eu penso que o señor non sabía nin o que tiña ali, eu conocía a planta perfectamente, porque mirei vídeos da pera melón a tutiplén, para informarme, para saber como era, e escoitade unha cousa que vos vou dicir, vídeos asiáticos, en chino, en mandarín, porque nos levan unha ventaja en este tipo de frutas que para nós son raras, que é descomunal. Entón, se queres aprender algo, tens que ir a mirar os vídeos da xente que sabe, sabes? Eu cando teño unha fruta que sei que a súa procedencia é andina, ou de Perú, ou Bolivia, Ecuador, por aí, voume mirar vídeos desa xente, porque, aínda que non nos entenda a falar, é a maneira que teño de aprender, de quen sabe. Porque eu sei que hai moitos, non sei como dicilo, sin ofender, youtubeiros de pacotilla, que na súa vida viron tal e dinche, te voy a hablar de la fruta maravillosa que é esta, e non ten nin idea do que está dicindo, simplemente está repetindo frases que eu en algún vídeo. E como non ten máis contenido para poñer, pois súbiche un vídeo así, ou diche, te quedarás asombrado de lo fabulosa que es, le echo Coca-Cola a mis tal e quedarás asombrado. Pareceme de pacotilla, Entón, eu vou aprender da xente que sabe, e teñome mirado vídeos. Eu non sei se era en chino, se era en japonés, sin subtítulos, ali non se andan con chiquitas, se queres aprender, aprendes, se non tamén. Pero moitísimos, moitos. Entón, a planta eu conocía ben, a legua, e cheguime ese día ao mercadillo, e no medio dos gladiolos, dos malbóns, das margaritas, tiña 2 plantas de peramelón, sin fruta aínda. Eu, cando as vin así aos lesos, xa as distinguín. Por que ten aquilo ali? Non, que ten. Mira, como son aquelas plantas? Eu non dixen nin o que eran, porque eu só sabía. Como son aquelas plantas? Carísimas. Mas cobrou. E dixo, bueno, quedanche aí. Ese precio non lles quero nin de coña, vamos. Porque mas cobraba a precio de ouro. E fume dar unha volta. E cando cheguín de volta, de dar todo o paseo polo mercado, volvín ali, sin ela non me iba a ir, porque levaba moitos anos atrás dela, xa tuvera frustracións de plantar sementes que pajara ben pajadas. E dixo, pois sin a planta non me vou. E volvínlle a preguntar, pero claro, xa pasaron polo menos 3 ou 4 horas desde que lle preguntara a primeira hora da mañá, esa era o mediodía. E entón volvínlle a preguntar, mira, como tens aquela planta que tens ali? Bueno, pois casi me pideu a mitad do que me pedirá a mañá, porque o prove non sabía o que tiña e non sabía canto me iba a pedir. Entón pideu o que lle dou a Hanna. Entón, a mitad de precio aínda, levina, ainda era carísima, pero, bueno, como tiña xa conhecimentos de 1000 vídeos que me chupín de chinos, que saben moito, e agora sei reproducila, ao final non é que fora cara, porque lle tiña moita gana. Entón, a maneira de conseguir sementes, a maneira de conseguir plantas é fijándovos. Tendes unha veciña que vedes que ten eso, pois, joder, petadelle á porta e pedidelle unha plantiña, non, pedidelle un fruto, para gardar as sementes, e gardades e sementade. Ou, mira, cando xe o tempo podesme dar un esqueje, estar pendentes, esa é a maneira de conseguilas. E cando veñan, por suposto, as plantas na primavera aos vosos locales comerciales onde comprades normalmente, ide, aínda que non teñades que comprar nada, ide dar un paseo, ide mirar a ver que ten hoxe, sabes? Porque a ver que ten hoxe, ao mellor, levas todo o verán mirando por unha berenjena blanca, non a das encontrado. E se vas pasear, pois todas as semanas vas por ali, cando lle chega o camión, e dis, mira, ten 6 berenjenas blancas, pois dame 2, sabes? Esa é a maneira de conseguir as cousas, estando pendiente. Bueno, eu, nada máis, voulle dar o último sorbo ao Aiquirindo, sabedes que o café está lá no fondo,
por suposto xa está frío. Bueno, se queredes deixámoslo aquí, despedímonos para a semana, non sei se me fixaste de moitas preguntas mentre estuven aí de cháchara con vos. Donde la compraste? Entre todos vamos a encontrar algún sitio donde vendan todas as semillas. É imposible, Flora. É imposible, é inviable, porque non hai ningunha tienda que poda ter todas as sementes que hai no mundo, nin todas as plantas, porque o que está vendendo o que quere vender. Sabe que os tomates que os vai vender, pero se trae pera melón, a xente non sabe o que é, vanlle quedar ali, é unha pérdida. Tamén, eu iso tamén o entendo. Entonces, gracias. Pois nada, Nusquiña, non te olvides de los bancales. Sí, que temos todo o tempo de facelos para a próxima temporada. María José, non sei se vai a ser un dos seguintes vídeos, porque teño cousas pendientes, pero sí. Nada, moitísimas gracias por estaredes aí, por seres aínda 67 personas ao outro lado, escoitándome, aguantándome. Aproveito para vos dicir que este miércoles vou traballar á tele, a Televisión de Galicia, vou malá ao programa Quen anda aí. E nada máis, vémonos polas redes, vémonos en YouTube, vémonos tamén no meu Facebook, acompañádeme, buscádeme, Nusca Chousa, seguídeme, ainda que non podades coller amistad, porque creo que estou no tope, dadelle a seguir e xa está. Tamén en Instagram, Nusca Chousa. Nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices. Bicos grandes. Agora vou colgar o vídeo para que as que chegades tarde o podades volver a ver se queredes. Dios mío, que mi madre, case 3 horas de... Isto é unha locura. Veña, Daica, imos alá. Si sei como cortar isto, veña. Biquiños.